Pois xa ves, aquí, a oíros. Profesoras, profesores, estudantes, amigas, amigos, cidadás e cidadáns, galegos e de fora de Galiza, benvidos ao Memorial Académico Manuel Regueiro Tenreiro, Filosofía e Lingua. Moitas grazas pola súa, pola vosa presencia, pola vosa compañía. O primeiro pedir desculpas por esta voz ronca con farinxite crónica como padecemos case todos os docentes, así que prego e disculpen esta ronqueira de fondo. O primeiro son os agradecementos, evidentemente. Moitas grazas ao decanato da Facultade da Formación do Profesorado do Campus de Lugo por prestarnos a súa total colaboración na celebración deste memorial nesta casa que tamén a miña casa. Grazas tamén á Sociedade Interuniversitaria de Filosofía de Santiago, a Eseria Brandán Comunicación, á Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago de Compostela, ao Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades, a Secretaría Xeral da Lingua da Xunta de Galicia e, como non, tamén ao noso talento artístico Ciro López, humorista gráfico, que nos agasallou con este magnífico retrato da alma do noso Manuel Regueiro. E, por suposto, gracias tamén a María Teresa, a Maite, viúva de Manuel, e os seus fillos, por ter unha familia tan bonita e sempre tan acolledora, tan hospitalaria. Grazas por agasallarnos, Maite, na tarde de hoxe coa túa presenza. 6 anos despois do pasamento do profesor e amigo Manuel Regueiro Tenreiro, a comunidade universitaria e filosófica galega quere render homenaxe a súa figura cun memorial académico que celebramos os días 23 e 24 de outubro deste ano en Santiago de Compostela, a miña terra natal, e aquí en Lugo, a miña terra adoptiva. O encontro reúne a especialistas de áreas da filosofía, filoloxía e, sobre todo, o sedoeiro da educación. Son 2 días de reflexión e homenaxe á figura do noso amigo e compañeiro Manuel Regueiro. A xornada inaugural tivo lugar onte, con éxito, no Salón de Actos da Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago. Os eixos sobre o que xiraron os relatorios foron 2: o vínculo de Manuel Regueiro coa filosofía e o seu amor inequívoco pola lingua galega e as institucións democráticas que intentan normalizar e que loitan por normalizar o uso desta lingua. Na xornada de hoxe, aquí en Lugo, nesta casa pedagóxica, abordamos outros 2 eixos da actividade de Manuel Regueiro: a docencia e o compromiso coa fe, tamén coa lingua, porque son absolutamente inseparables: lingua, fe e docencia. Por que facer un memorial académico en honor de Manuel Regueiro? Por que agora? Para as persoas presentes neste acto que non coñezan a Manuel Regueiro, Manuel ou Manolo, para os amigos, dicirles que Manuel cursou os seus estudios de ensino primario no seu pobo natal de Perves, Miño, provincia da Coruña. Estudou o ensino secundario en Santiago de Compostela. Licenciouse en Teoloxía e Filosofía e Letras, sección Filosofía, na Universidade Pontificia de Salamanca. Doutorouse en Filosofía na Universidade Complutense de Madrid. Foi profesor, cunha amplia experiencia docente, tratando todo tipo de estudantes en Soria, Armenteros, Guijuelo. Fago así o que Guijuelo porque moitas historias tenme contado da súa estadía ali. Salamanca, no IES Xoán Montes de Lugo, en Ferrol, no IES Santiago Basanta Silva de Vilalba, instituto do que foi director, e novamente en Lugo, agora xa no IES Ángel Fole. Se me permiten, saúdos compañeros e compañeras do IES Ángel Fole que están aquí entre nós. Compañeros e compañeras en activo e compañeros e compañeras que xa non están en activo, mas sigan sendo cabezas ben pensantes. Tamén foi profesor invitado na Escola de Familia da Diócese de Lugo e do Instituto Teolóxico Compostelano. Desempeñou o cargo de subdirector xeral de Inspección e Reforma Educativa do 88 ao 89 do século pasado e director xeral de Política Lingüística do 89 ao 2000. Ademais, foi director durante 6 anos do Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades, promotor do Museo Pedagóxico de Galicia, da mesma Consellería de Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Colaborou na publicación, como despois lles lembrarei, dos primeiros libros de texto de filosofía en lingua galega. 2 volumes colectivos: Introducción á Filosofía de Editorial Galaxia e Historia da Filosofía, tamén de Editorial Galaxia. Pertenceu ao Consello Asesor dunha revista senlleira da nosa cultura, Encrucillada,
revista de pensamento cristiano, e foi fundador e membro do Consello Asesor da famosa revista Galega do Ensino, que aínda sigue viva con publicación online. Publicou o libro decisivo Modelo Armónico de Relación Lingüística, Estudio en Galicia. Mais en concreto, para irnos introducindo xa no eido da didáctica e da pedagogía, para as clases de cidadanía e ética, publicou individualmente 2 libros de texto: Levantar a convivencia, no 2007, e Maneiras éticas e contexto, no 2008. Xunto con este profesor, se decidiron a publicar, e hai que facer sempre publicidade e propaganda, 2 libros: Ser cidadán e saber convivir, froito dunha preocupación común desde posturas ideolóxicas distintas e ás veces antagónicas, pero froito dunha preocupación común pola educación ética da cidadanía do noso país. Para afondar na súa faceta de docente, contamos con 2 personalidades do ensino na Galiza contemporánea, coñecedoras das entrañas, complicacións e dificultades do exercicio docente no mundo actual. Don Jaime Santoalla Varela e dona Manuela López Besteiro. Dona Manuela disculpa a súa presenza aquí, pero non obstante mandou un texto que procederemos a ler. Así que, sen máis, don Jaime Santoalla, benvido, moitas gracias por estar con nós, un coñecedor e amigo de Manuel Regueiro, que nos pode contar feitos, historias e tamén deberes moi interesantes. Don Jaime foi funcionario do Corpo de Profesores de Ensino Secundario e catedrático de latín. Inspector da Consellería de Educación da Xunta de Galicia, foi tamén inspector xefe de Educación. Tamén exerciu o cargo de delegado provincial da Consellería de Educación en Lugo. A súa actividade profesional abrangue un arco temporal de grandes transformacións no ensino público en Galicia que el ben coñece. Ben coñece as transformacións tanto no eido do persoal, como no eido do currículum, como no eido tamén das infraestructuras. Todas as persoas que coñecen a Jaime, don Jaime, salientan 3 grandes trazos como profesional do ensino: capacidade de diálogo e interlocución, disposición a escoita e a chegar a acordos razoables, e reflexión ponderada na toma de decisións complexas. Quizáis, se don Jaime mo permite, este talante pode ser froito da súa dedicación, coñecemento e cultivo dos clásicos da cultura latina, da cultura greco-latina, clásicos cos que, de seguro, conversaba con Manuel Regueiro naquelas xa lendarias viaxes en coche a Santiago de Compostela. Así que, sin máis, fica inaugurada a xornada no campus de Lugo e dou a palabra a don Jaime Santoalla Varela. Moitas gracias. Moitas gracias, Miguel Ángel, por esas inmerecidas palabras. Agradezo que me teñan permitido participar nestas xornadas en lembranza de Manolo Regueiro Tenreiro, porque reunirse con amigos para recordar a Manolo e compartir momentos vividos ao seu carón é unha boa maneira de ter presente a nosa interacción con ele. Vivo, mantemos e conservamos o seu recordo cantos tivemos a sorte de coñecelo, e mentres que alguén é recordado non desaparece de todo. Nestes días traennos a memoria distintas facetas, as máis coñecidas de Manolo Regueiro. Manolo Regueiro de Filosofía, Manolo Regueiro e a Lingua Galega, Manolo Regueiro profesor, que toca hoxe, e Manolo Regueiro compromiso coa fe. Hoxe falaremos, pois, de Manolo Regueiro como profesor, sen buscar esquecer completamente tamén que Manolo como docente, como educador, como titor, como catedrático ou como mestre. Todo iso foi Manolo, pero aínda que todas estas palabras teñen moito en común e encanto o seu significado, son palabras con raíces diferentes e, polo tanto, con matices tamén diferentes que hoxe non imos a analizar. Atendendo á condición de que hoxe entendemos como un bo profesor, podemos admitir que Manolo posuía esas cualidades que se agardan de quen pode dominarse como tal. Sentía pasión polo seu traballo, tiña empatía cos que o trataban, contaba cunha paciencia sin límites, gozaba de autoridade, era flexible e aberto aos novos tempos e, por suposto, dominaba a materia da que era responsable. O profesor Manolo Regueiro era moito máis que un transmisor de coñecementos académicos. Preocupábase constantemente polo desenvolvemento integral dos seus alumnos. Para Manolo, ser profesor non era
un simple traballo, senón unha paixón que se traducía en paciencia, empatía e dedicación, calidades esenciais para comprender as necesidades de cada alumno e adaptar a ensinanza aos seus ritmos e estilos de aprendizaxe. Manolo, sempre aberto ao cambio, sabía que a educación é un proceso vivo e que o seu papel era acompañar aos rapaces no seu camiño cara ao futuro. Por iso, Manolo deixou a súa pegada en cada un dos seus alumnos. Sí, rotundamente, Manolo era un bo profesor, e cando un fai unha afirmación deste tipo normalmente debe probala, e para probala debe presentar algún documento. E penso que non hai millor documento que observar o recoñecemento, afecto e cariño con que o saudaban os que pola súa aula pasaran. Bastaba un simple paseo con el pola rúa para comprobalo. Pero hoxe quero fixarme máis no profesor Manolo Regueiro extraacadémico, partindo da etimoloxía da palabra profesor. Se admitimos que a palabra profesor ven do latín professor, que significa algo así como o que exerce e ensina públicamente, ben podemos afirmar que Manolo Regueiro foi profesor durante toda a súa vida, non somente estivo na aula. Manolo nunca deixou de manifestar públicamente todo aquilo no que cría, e del sempre se podía aprender moito. Esa aprendizaxe extraacadémica carón do amigo a que me gustaría resaltar neste momento e da que podo dar fe con máis coñecemento. Pero cada maneira de recordar a lección de Manolo Regueiro é única e persoal. Expoñendo os meus recordos, só busco que lles axude a recordar os seus. Atopeme con Manolo por primeira vez, como de un xeito comentaxe xa, no ano 1978, cando un e outro éramos xa funcionarios. Despois da resolución dun concurso de traslados, eu tiña que incorporarme ao que naquel momento se chamaba Instituto Nacional de Bachillerato Mixto Juan Montes. E ali atopeime con Manolo que me explicou como estaba a secretaría do centro, que el deixaba e eu pasaría a ocupar por designación do director, que naquel momento era Luís Alonso Girgado. Ben, así empezou unha amizade que xa non tivo interrupción e foi incrementándose co paso do tempo. E as circunstancias da vida leváronnos mesmo ata a ser membros da mesma comunidade. É coñecido por todos que traballando en Santiago, Manolo residía en Lugo e coas lóxicas excepcións que o seu traballo requería, rematada a xornada laboral viña para a súa casa. Seguro que dende a súa casa xa teletraballaba e moito, pero naquel momento nin o verbo teletraballar se usaba, nin o teletraballo como tal se recoñecía. En definitiva, non había disculpa para non acudir case todos os días á cidade do Apóstolo. Eu tamén viaxaba moito a Santiago, porque ali se atopaba a sede da Inspección de Bacharelato á que pertenecía. O feito de que o noso centro de traballo estivese en Santiago e de que viviramos no mesmo edificio propiciaba que con moita frecuencia viaxáramos xuntos no mesmo coche os dous sós. No interior do coche, coa liberdade que nos daba saber que a ninguén molestábamos e que ninguén nos ia levar a contraria, porque ninguén nos escoitaba, a conversa fluía espontaneamente. O profesor, que era Manolo, brillaba con todo o seu esplendor. Recoller a Manolo na consellería en San Caetano despois de rematar a xornada de traballo da mañá era un momento de especial satisfacción. Supoñía, por unha parte, o inicio do ocio vespertino e, por outro lado, atoparse con Manolo sempre recibía cunha sonrisa especial. E case sempre con alguna frase ou texto chistoso e oportuno. E, en definitiva, era unha auténtica dádiva. E logo xa, sempre teníamos o coche. E de que falábamos? Pois como Manolo sempre tiña alguna frase que de alguna forma sintetizaría o que quería dicir, neste caso estou seguro que diría aquelo de es abundantia cordis os loquitur, frase bíblica que di que do que abunda no corazón fala a lingua. Bueno, pois, é que abundaba no corazón de Manolo? Pois, exactamente, todo relacionado coa lingua. Antes de ter lido as súas case unhas memorias que aparecen recollidas nese libro que circulou por aí hoxe, pois eu sempre me preguntaba por que nas conversas que tiñamos entre os dous aparecían sempre os temas lingüísticos.
Para min, sabendo que ele era profesor de filosofía e sabendo ademais que ele era consciente de que eu era profesor de latín, sempre interpretei que Manolo o facía porque quería concederme a min un maior protagonismo. E así o pensei, e así o teño expresado porque realmente creía nesto. Efectivamente, Manolo era un home sumamente generoso, preocupado polos demais, con empatía grande, que non esperaba a que necesitaba lle pedir axuda, senón que se o sabía, el mesmo se ofrecía a ofrecela. A súa casa estivo sempre aberta e con ele Maite ou con Maite e Manolo como anfitrións, sempre recordo que dali se salía sempre con máis forza da que se tiña antes de entrar. Eso nunca deixarei de recoñecelo. Ben, pois, hoxe, sin embargo, creo poder afirmar que Manolo falaba do tema de linguas polas dúas razóns. Por empatía comigo, sen dúbida, pero tamén por convicción propia. Como xa dixen nas súas quase unhas memorias, aparece cando menos unha media dúcia de alusións directas aos asuntos lingüísticos como algo que Manolo vivía con paixón. Baste recordar o parágrafo final, que di así, que Podenero está no libro ese. E ata aquí chegamos, grazas a Deus. Despois dun perigoso encontro co amable barqueiro Caronte, felizmente sí que neste lado da lagoa estixe mantendo sempre máis forte un sentimento con fondo lingüístico. Unha charla con constantes alusión ao latín e ao grego, como efectivamente era a nosa. Dentro do coche hoxe veríase como totalmente pedante porque os estudios clásicos decaeron, pero os dous tiñamos unha formación inicial semellante e para os dous era unha diversión xugar con palabras ou expresións que aludían ao mundo antigo e que noutro texto trataríamos de evitar. E debo de dicir que Manolo citaba os clásicos sabendo o que dicían e, ademais, coa sorna que o caracterizaba, con frecuencia engadía: non facemos dano a ninguén. A Manolo non se lle escapaba ningún detalle. Mesmo en ocasións en que semellaba non prestarlle atención á conversa, de repente expoñía unha conclusión ou pronunciaba unha frase que eu cualificaría como pertinente e sorprendente. Pertinente porque viña ao caso, era coherente co contexto que se estaba tratando, e sorprendente porque non era previamente coñecida, polo menos para min, non se atopaba en ningún dicionario e, polo tanto, non se agardaba. Xogaba con facilidade co significado das palabras e non tiña inconveniente en crear algunha nova se a ocasión o requería. Terei unha anécdota breve e con isto remataría. Nunha das viaxes falábamos do verbo mirar e das moitas expresións das que forma parte este verbo. Este día Manolo participaba coa calma de sempre que o caracterizaba, sin que aparentemente mostrase especial interese, aínda que mencionando que co verbo mirar temos moitas expresións como, sin ser exhaustivo, mirar ben ou mal a alguén, mirar con bons ollos, mirar con malos ollos, mirar de enxergo, mirar de esguello, mirar de mal ollo, mirar do revés, mirar do través, mirar fite a fite, etc. etc. Centrámonos na expresión mirar os ollos ou mirar a cara co significado de transmitir confianza, sinceridade e interese. Manter contacto visual demostra sinceridade e seguridade. Quen mira os ollos transmite empatía, fortalece a relación entre as persoas e fai que o interlocutor se sinta escoitado e valorado. De algún xeito interpretamos tamén que unha persoa que mira os ollos ou mira a cara é unha boa persoa. E, naturalmente, sen aspirar a meternos en cuestións filolóxicas máis profundas, comentamos como para mirar que en latín está o verbo spicere, ou na forma da primeira persoa do presente indicativo spicio ou espequio, que nos pode recordar máis alguna palabra nosa, como, por exemplo, speculum, espello, suenan os máis. Formas verbais que, engadíndolle un simple prefixo, como de ou sub, cambian totalmente de significado. Así, spicere significa mirar, sen máis. Pero se a spicere lle entamañamos un de, temos despicere, que significa despreciar. Ou mirar de arriba a baixo tamén, mirar por riba do ombro, decimos nós, é desprezar, desdeñar. E se lle antepoñemos un sub, sin embargo, pasaría a suspicere, sospeitar, mirar de baixo arriba.
Rematada a conversa ou charla sobre o citado verbo latino e os seus derivados, seguimos con outros asuntos e máis tarde, cando tal verbo xa parecía o esquecido, lembrando as virtudes dun amigo común xa non se topaba con nós, Manolo, que, como xa dixen, sempre tiña ocorrencias oportunas para todo e non dubidaba en crear unha expresión nova se a oportunidade o aconsellaba, nun momento dado afirma: «Erache un home de mirada horizontal». En efecto, non atoparemos en ningún diccionario a expresión mirar horizontalmente co significado de mirar a cara, mirar os ollos, ser boa persoa. Pero Manolo tiña razón, pois fronte a un despíquere que significa mirar de abaixo arriba, co significado de desprezar, ou un suspíquere que significa mirar de abaixo, perdón, antes era de arriba a abaixo, de abaixo a arriba, co significado de sospeitar, con razón pode afirmar que spíquere significa mirar, que por oposición aos outros dous verbos ben pode ser horizontalmente. Mirar horizontalmente co significado de mirar a cara, mirar os ollos, é dicir, ser boa persoa. Hoxe ben podíamos dicir que Manolo era tamén un home de mirada horizontal, pois efectivamente miraba os ollos, miraba a cara, é dicir, transmitía seguridade, empatía, confianza, conexión, sinceridade, complicidade e facía que o seu interlocutor se sentiera escoitado e valorado. Era boa persoa. Remato para non abusar da súa paciencia. Realmente Manolo deixounos un legado que nos mantén unidos a él e que fai que o recordemos sempre. En boa medida, tamén el podería pronunciar aquela frase de Horacio que, referíndose aos seus poemas, di: levantei un monumento máis duradeiro que o bronce. Claro que Manolo, agora que nos ve desde o outro lado da lagoa, diría unha lingua do propio autor que esse monumentum aere perennius. E mentras teñamos ese legado de Manolo, poderemos afirmar que, de algún xeito, Manolo segue vivo. Conservémolo, pois. E moitas grazas. Gracias, Jaime, polas túas fermosas palabras e a túa descripción moi regueiriana de Regueiro, moi fenomenolóxica, como dicimos en filosofía, de Regueiro, utilizando esas análisis que ele facía da lingua e o fondo retranqueiro, claro. Sí, sempre. Unha filosofía excepcional. Sempre. Moitas gracias, Jaime. Bueno, pois continuamos. Tería que estar con nós Manuela López Besteiro, doña Manuela López Besteiro, pero non pode estar, excusa a súa presenza. Non obstante, desexa que leamos aquí unhas liñas que escribiu con moito agarimo en lembranza de Manuel, pero non obstante, para as persoas que entre o público non coñezan a Manuela López Besteiro, dicirlles que é natural de Castroverde, licenciada en Ciencias de Educación pola Universidade de Barcelona e diplomada en Psicología na Escola de Psicología de Madrid. A súa formación profesional complétase coa especialidade de Educación Infantil e Educación de Adultos. Ademais de profesora en Madrid e Lugo, desempeñou o cargo de inspectora xefe e delegada provincial da Consellería de Educación en Lugo. Membro do Comité Provincial do Partido Popular de Lugo e do Comité Regional do Partido Popular de Galicia, foi elixida deputada autonómica no século pasado, en 1990, actuando como portavoz da Comisión de Política Social e Emprego. Defendeu, entre outras, a Lei de Creación do Servicio Galego de Promoción de Igualdade do Home e da Muller e a Lei de Educación de Adultos. Foi voceira de Traballo e Servicios Sociais do 90-93 e da Comisión de Seguimento do Plan de Financiamento da Universidade. Desde no 93 foi conselleiro de Familia, Muller e Xuventude, sumándose no 97 as competencias en promoción de emprego. A creación desta consellería significou o nacemento dunha entidade política nova coa que a Xunta de Galicia quiso dar resposta a problemas e demandas das familias galegas. Baixo o seu mandato aprobouse a Lei Galega de Familia, Infancia e Adolescencia e puxéronse en marcha o primeiro, segundo e terceiro Plan Integral de Apoio á Familia, así como o segundo e terceiro Plan de Igualdade de Oportunidades das Mulleres Galegas e o Plan de Acción Xove. Foi tamén inspectora de Educación e deputada no Parlamento de Galicia. É posuidora da Medalla Castelao no ano 2012 e da Medalla Pardo Bazán no ano 2025. Manuel escribiu as seguintes liñas para ser lidas hoxe aquí neste foro. En recordo de Manuel Regueiro. Sinto moito non poder acompañar ao resto da mesa nestas xornadas de recordo do amigo de todos os presentes, Manolo Regueiro. Digo amigo porque, esencialmente, éramos dous matrimonios amigos, Maite Regueiro, Antonio Maiseu. E lembro que a chegaren eles a Lugo,
Regueiro propuxo ao meu marido, veciños ambos os dous de parroquias limítrofes, Perves e Campo Longo, e alumnos ambos os dous do profesor de filosofía, Sergio Rábade, lendario, engado eu, que nos visemos con certa frecuencia para que a súa muller salmantina tivese unha fácil adaptación a unha cidade chuviosa e gris que, dende a meseta, podía parecer Lugo. Lembro o seu costume inveterado de facer reunións tardías, a pesar de que as clases do día seguinte comezaban cedo. E lembro a facilidade e rapidez coa que a doutora Pérez, Maite, se integrou en Lugo e se converteu na médica a que nós e moitos compañeiros docentes de Manolo recorríamos para calquera consulta ou favor de medicina. Grazas, Maite. Permítanme que fuxa das referencias profesionais da súa actividade docente porque hoxe serán moitos os que mencionen con máis coñecemento e que lembre, en cambio, dúas grandes preocupacións que o meu suizo reflectían a súa personalidade: o galego e a cuestión filosófica. O estímulo e esforzo pola promoción da nosa lingua e pola convivencia pacífica co castelán a través da imaxe conceptual do bilingüismo armónico axudou moito a implantación generalizada do galego no sistema educativo e na vida social e cultural de Galicia, e tamén fora dela coa creación de cátedras de galego en múltiples universidades. Tive a sorte de coincidir con el na Xunta de Galicia e comprobar o seu esforzo na procura do consenso e a súa preocupación por evitar calquera indicio de guerra entre as dúas linguas propias de Galicia. Grazas a él e aos sucesivos responsables de política lingüística da Xunta, a convivencia do galego e do castelán en Galicia é unha realidade incontestable. Sei que esta afirmación non será subscrita por todo o mundo, pero convido a que vayan ao mercado, a unha tenda ou a unha cafetería e escoiten falar a xente. A filosofía. Creo que lle gustaría que reivindicásemos desde aquí o papel fundamental que debería ter a filosofía na educación e atrévome a dicir, na vida, porque se a educación segue a ser o instrumento necesario para facer un mundo mellor, a filosofía é unha ferramenta definitiva. Quizás Regueiro nos lembraría que filosofía significa amor á sabedoría e que consiste no estudio racional de cuestións tan fundamentais como a existencia, o coñecemento, a verdade, a ética, conceptos que hoxe están en almoneda. E para corroboralo, quixera facer dúas reflexións. Como abordar as ideas e o coñecemento nunha época de desenvolvemento exponencial da inteligencia artificial coas súas vantaxes e os seus riscos? Como explicar a realidade á mocidade vendo a súa afección polas novelas, series e películas de ciencia ficción? Como distinguir a realidade da fantasía? E como ensinar ética nunha época de transición, de exceso de información e de contradicións extremas onde se impón o relato e mesmo a mentira en tantos ámbitos da vida? Gustaríame saber a opinión de Regueiro sobre estas cuestións. Moitas grazas. Bueno, si... Se me permiten, entonces, agora, para completar a mesa, permitinme escribir coa venia e con Neil Obstadt dos nosos amigos de Manuel Regueira un pequeno texto en lembranza da nosa relación e da nosa relación filosófica que afonda precisamente no tema do panel 3, Regueiro profesor, Regueiro docente, porque convivín, tamén temos aquí compañeiros e compañeiras que serán citados, convivín con el moitos anos, moitas horas, non só nas aulas, senón en reunións de departamento, no tempo de lecer, en paseos conxuntos alrededor do instituto e noutros momentos que, bueno, quizás non sexa conveniente citar aquí. Por azar, coñecín a Manuel Regueiro Tenreiro nos meses de maio e xuño do ano 2008. Foi no Departamento de Filosofía do IES Axel Fole de Lugo, no barrio da Piringalla, cando acudín a presentarme formalmente como compañeiro con destino definitivo para a Praza de Filosofía que deixara vacante a xubilación do profesor aquí presente, don Abel Quiroga Gallego. Grazas, Abel, por a túa compaña e por participar neste memorial ao noso común amigo. No curso da primeira conversa, Manuel, que como catedrático de Filosofía exercía o cargo de xefe de departamento, indicoume
dunha maneira severa as materias que debía impartir a partir do curso 2008-2009. Educación para a cidadanía e os dereitos humanos, educación ético-cívica e historia da filosofía. Non puse ningún reparo a esta docencia, pola contra, mostrei a miña ilusión pola sustancia moral e cerna ética da mesma. Lembro que esta primeira actitude extrañoulle bastante, porque polo xeral o profesorado de filosofía ten dúbidas, incertezas, inquedanzas no momento de impartir materias de ética, sobre todo a adolescentes. Non obstante, quizáis puido ser este entusiasmo que facilitou que desde o primeiro día puidéramos principiar unha conversa que só o seu falecemento interrompeu, unha conversa ininterrumpida. Unha conversa aberta, sen presuizos e sen límites, sobre a necesaria presenza da educación moral, educación moral, no currículo do ensino, en primaria, secundaria, bacharelato, nos ciclos de formación profesional e tamén na universidade. E o que fago nesta casa é ensinarlles, aprenderlles educación en valores e cidadanía aos estudantes de primaria, aos futuros profesores e mestres de primaria, infantil e doble grado de primaria infantil. Un intercambio de ideas con Manuel, tolerante e amigable, con argumentos e posturas diferentes, moi diferentes, sobre como empregar a filosofía para educar na liberdade, en igualdade e para a xustiza. Un diálogo incesante, apasionado e vehemente moitas veces, tremendamente retranqueiro, sobre como ensinar ética nunha sociedade avanzada do século XXI, que se dota a sí mesmo e ás veces parece que nos queremos autoganar dun cadro constitucional que consagra a soberanía popular e o imperio da lei. Non é tan difícil entender, segundo Manuel e tamén segundo este profesor. Manuel Regueiro acumulaba a experiencia de participar na redacción de 2 textos pioneiros de filosofía en Galicia, 2 textos colectivos, como xa lles dixen antes, Introducción á Filosofía e Historia da Filosofía, 1979 e 1980, con outros compañeiros docentes. Despois da súa pluma, virou a luz levantar a convivencia, maneiras éticas e contexto. Esta labor docente e filosófica marcaba as nosas conversas diarias sobre ética. El quería falar de fútbol, a mí o fútbol non me gusta, sento, falábamos de ética e filosofía. A súa dupla condición de filósofo e profesor de filosofía servía para avalar presuizos, ampliar perspectivas, cinguir na medida precisa os conceptos morais as súas contornas máis aquilatadas e sempre, profundamente pragmáticas. O seu carácter singular de docente, con magníficas dotes de orador, moi ben acollido e recordado polos seus alumnos e alumnas do Instituto Ansel Fole, e tamén magníficas dotes como filósofo moral, certamente de trazos personalistas, tamén humanistas, ambos os dous ancorados na filosofía cristiá, envolvía as nosas conversas de empatía, escoita activa e, pola súa parte, ironía. Moitas veces me preguntei se estaba diante dun Sócrates cristiano. A súa ironía ás veces estaba transformada nunha retranca sen mesura a que o timbre que marcaba os tempos de entrar e sair na aula poñía un límite, senón era absolutamente era unha gibris. Perdón pola alusión. O seu afastamento amable das correntes, afastamento amable racionalista francesa e idealista alemá, polas que eu debezo, mesturado cun achogamento en escorzo a Ortega y Gasset, tamén lle fai xustiza ao seu retrato. De feito, os seus xestos e modos fenomenolóxicos nas aulas, atentos ás formas e figuras da experiencia e palabras da mocidade, servían para establecer unha relación cordial e productiva de ensino-aprendizaxe con eles, manter unha vinculación próxima e constructiva co alumnado, que nel recoñecía un profesor con coñecementos teóricos, máis sobre todo, palabra anticuada, máis que aquí debemos reivindicar, un mestre, con habilidades para imantar pensamentos orixinais dos rapaces máis radicais, encontrar ángulos críticos nos rapaces máis pasivos, acompañar e guiar itinerarios de análise e autoanálise nos rapaces que non practicaban a introspección e, sobre todo, guiar e orientar na comprensión da acción, medios, fins, principios, consecuencias. Porén, este bosquexo fica incompleto como docente de non salientar a súa defensa da lingua galega como vehículo triplo de pensamento, expresión e docencia da filosofía, tamén desde a cordialidade nas formas e o acollemento das persoas. Diría que, en algúns momentos tamén, un vehículo expansivo. Nas nosas conversas, algunhas formais, moitas outras informais, foi precisándose a formulación dunha preocupación común que doña Manuela Besteiro
citou aí no seu texto, como ensinar filosofía moral, como aprenderlle ética á cidadanía dunha democracia do século XXI que se cree moralmente autosuficiente. Isto é, ao alumnado de ensino secundario e bacharelato. A nosa común inquietude radicaba en como fornecer os alicerces dunha información ética clara e precisa e dunha formación moral crítica, autocrítica e en liberdade. Empezábamos pouco a pouco a coincidir na solución e no instrumento, a filosofía. 2500 anos de historia de filosofía proporcionan os conceptos éticos e morais elementais: igualdade, liberdade, dignidade, dereito, democracia, persoa, autonomía, xustiza, deber, lei, paz, que subliño, paz, emancipación, revolución, por dicir algúns. Sobre conceptos morais sobre os que se edificou e esperemos que se esteña a edificar a nosa forma presente e futura de convivir, malia as negras nubes que hai no horizonte. É o ambiente nutricio no que medran os ordenamentos, ademais, xurídicos e políticos. Sobre a ética, medran os ordenamentos xurídicos e políticos. Xa que logo ensinar ética ao alumnado da ESO e do bacharelato desde o punto de vista filosófico de Manuel é apropiarse comprensiva e críticamente da cultura política dos dereitos humanos, certamente, máis tamén dos modelos autoritarios que están a competir continuamente contra ela e furándoa desde a base. E pois a filosofía máis en detalle, a tradición europea da filosofía moral, isto é, da ética, quen axudou a construírmonos un diálogo entre dúas persoas moi diferentes, un diálogo constructivo e propositivo, desde posturas dispares, moitas veces afastadas e con frecuencia claramente diferenciadas por formación, idade, afinidades ideolóxicas. A filosofía foi unha fonte dunha linguaxe compartida, un corpo conceptual, un estilo de argumentación que ambos os dous podíamos asumir e desenvolver cunha vista clara: educar as nosas alumnas e os nosos alumnos, ser auténticos docentes. Esta longa deliberación de case 3 anos foi a plataforma dunha comunidade de traballo cuxos encontros e coincidencias se materializaron no libro Ser Cidadán e na súa versión, que non traducción ao castelán, Saber Convivir. O proxecto Ser Cidadán, Saber Convivir, concibido e realizado mancomunadamente, pretende dar resposta a 5 demandas. Primeiro, resolver con amplitude os currículos das materias de ética na ESO no bacharelato. Segundo, elaborar un léxico, un vocabulario ético e político claro, que invita a pensar por conta propia. Non unha doxografía dos autores, sino os conceptos ben definidos, igual que na xeometría e na aritmética, e que inciten, que inviten a pensar ao alumnado. Terceira, desenvolver as competencias básicas na formulación de problemas e dilemas éticos imprescindibles en democracia. Cuarta, encher un valeiro didáctico no ámbito do ensaio filosófico galego e español no eido da ética, pese a algún gran ensaísta que anda por aí, que isto está sendo grabado. Quinta, contribuir á normalización do uso da lingua galega na ética, na filosofía moral. A partir de aquí, estes 2 libriños foronse construindo a partir dunha tese compartida. O ser humano é un ser social que convive cos demais humanos nun entorno cidadán no que é necesario desenvolver uns sentimentos morais básicos que posibilitan o exercicio pleno da democracia e abren a unha nova maneira de entendermos e construirmos o ser civilizado, que sería a utopía. Calquera utopía, sempre propositivo e constructivo. Para Manuel Regueiro esta formulación era moi importante porque recolle a obriga legal e didáctica de impartir un currículo e tamén establece o compromiso do profesorado de filosofía de explicar e promover un modelo de convivencia, un entre varios, pero un, tal, o que Manuel entendía que era o noso, o que pivota sobre a Constitución Española de 1978, o Estatuto de Autonomía de Galicia de 1971 e se inspira na Declaración Universal dos Dereitos Humanos de 1948. Para ir rematando, para Manuel Regueiro o ensino da ética en democracia nas aulas da ESO e do bacharelato debía tomar como punto de partida os valores e principios éticos colectivos que inspiran e se deducen da Constitución Española de 1978, do Pacto. A continuación, isto é moi interesante, e despois dun proceso de deliberación sereno, longo e crítico,
nado nas aulas de todo o país, habería que volver sobre estes principios e valores éticos compartidos da Constitución española e, de ser necesario, proceder a modificalos, melloralos e amplialos. Manuel non tiña ningún tipo de reparo, resquemor ou, vamos a decir así, prudencia a propósito das necesarias reformas constitucionais se proceden facelas e, sobre todo, se nacen nunha cidadanía educada desde a ética e a política democráticas. Isto é, o ensino da ética debe formar parte dun ciclo de acción social que nace na Constitución para retornar sobre ela, reformando así é o caso, cada xeración aportando a súa reforma. Segundo o parecer de Manuel Regueiro, a ética debía contribuir a este curso de acción democrático e deliberativo, desde, por exemplo, a materia, a bella materia, educación para a cidadanía e os dereitos humanos, orientada, tal e como ela concebía, a aprendizaxe da correcta presentación de argumentos e non de simple opinións e preferencias, e a correcta presentación de conceptos fundados na ética, non baseados en sensacións ocasionais, sentimentos injustificados ou ideoloxías pedestres. A súa entrega a esta tarefa no ámbito docente foi a maneira, polo menos a que eu coñecín, de materializar o seu compromiso desde o punto de vista ético e política coa Constitución Española de 1978 e, sobre todo, coa Declaración Universal dos Dereitos Humanos tan querida por Manuel nas súas aulas. Moitas gracias. Ben, agora abrimos un turno de... Temos aquí un micro de ideas, testemunhos, debate. Se alguén quere facer algunha aportación, se alguén quere facer algún tipo de comentario. Sí, boas tardes. Tive en ocasión de ser un dos convidados de Manuel Regueiro Tenreiro para pronunciar unha conferencia no Instituto Fole de Vigo sobre o tema da identidade narrativa e Paul Ricoeur. Debo decir que me sorprendeu moitísimo a información tan actualizada que tiña Manuel da filosofía actual, pero sorprendeume aínda máis que fose quen de incorporar esta conferencia sobre un filósofo actual, un tema especializado, para os alumnos do instituto. E a miña pregunta, pois a Miguel Anxo, tamén a Jaime, é vos que tratachedes e coñecechedes a Manuel como profesor e tamén en outras facetas da vida, é certa a miña percepción de que tiña esa información actualizada, de que era capaz de transmitir os alumnos do instituto pois a ilusión polo saber, incluso polo saber que non forma parte do currículum do bachillerato, é dicir, que os convidaba a mirar máis al lado que o propio libro del texto incluía como información obligatoria. Como era neste sentido o Manuel profesor no Instituto Anxenfón? Alguna persoa das presentes ou alguén dos presentes quere contestar, porque aquí hai compañeiros de Manuel Regueiro. Se alguén se anima, non se anima ninguén. Bueno, a postura de Manuel era a da escoita activa, é dicir, era un aprendizaxe continuo de actualización, porque ele era capaz de estar escoitando sin valorar, fenomenolóxicamente suspendendo o xuízo. Entonces, cando, por exemplo, el non lle usaba, por exemplo, a filosofía postestructuralista francesa, e eu lanzaba pois as miñas cousas sobre Deleuze, Derrida, pois ele escoitaba e tomaba notas nas nosas reunións, ou de repente sacaba unha tarxetiña e tomaba notas. Cando ia a unha conferencia, cando ia a unha charla, me preguntaba por algún libro, el lía tamén libros, se actualizaba ou lía moitos xornais, e entonces nese intercambio se producía un aprendizaxe moi claro. E despois tiña unha habilidade dun auténtico docente, xa que estamos no panel de Manuel Regueiro docente, Manuel Regueiro profesor, que era a capacidade de traducir a linguaxe técnica da filosofía a unha linguaxe coloquial.
unha linguaxe coloquial. Ti me dirás, e como? Por exemplo, utilizaba o anecdotario. Iso que di Deleuze sobre que un gran filósofo é aquel que é capaz de trazar a súa vida en 4, 5, 6 anécdotas e destilar delas, peneirar delas unha gran filosofía. Iso era capaz de facelo Manuel. Con 3 ou 4 anécdotas dun personaxe, dun filósofo, era capaz de trazar un atlas do pensamento conceptual dese filósofo ou filósofa achegado a uns rapaces que están en período de formación. E era capaz de despertar esa curiosidade. Outros non temos esas habilidades. El, sí, quizáis unha habilidade que procede do coñecemento da cultura clásica ou dos seus anos de seminario ou do seu talante sociable ou da súa propia afectividade, sensibilidade, pero era capaz de facer esa traducción, que era o que nos intentamos facer nos libros. Non sei se máis ou menos quedou resposta á pregunta. Sí, eu opino que Manolo era un auténtico educador, no sentido etimolóxico da palabra. Máis que profesor, educador, arrastraba os alumnos con el. E como dicía antes, dicía así que cando iba pola rúa, como notaba, e era de certo, a Manolo seguía no todos e eu non sei como sacaba, pero sí, o mellor de cada quen, que era o que buscaba. Había outro rasgo nele, que o tempo, para él, o tempo, decir, se tiña que estar contigo 2 horas, estaba 2 horas, se tiña que estar con un rapaz todo o recreo, estaba con el todo o recreo. Non tiña esa presa. Entonces esa actitude hospitalaria e acolledora do outro, pois facilitaba que o outro pois se mostrara e entonces se creaba ese vínculo afectivo que facilitaba, que era a base para despois o vínculo, xa se queres máis epistemolóxico, máis cognitivo, pero basicamente sabía utilizar moi ben o afecto. Sí. O afecto. Alguén máis se anima? Alguna palabra, algunha anécdota? Aquí hai compañeros e compañeiras que saben moito de Manuel, que o apreciaban, que colaboraron con el, que tiveron as súas discrepancias e as súas reconciliacións, así que os animo a, se queren a falar. Se non, pois bueno, son as 5:30 e sobre o horario previsto, pois bueno, podemos parar 2 minutiños e comenzamos co seguinte panel. Se ninguén quere entonces tomar a palabra, pois damos por pechado o panel número 3, descansamos 2 minutos, intercambiamos palabras e movemos un pouco as pernas e dentro de 2-3 minutos nos incorporamos ao seguinte panel. Regueiro e o compromiso coa fe, con don Pedro Rubal, que está presente, don José Huerta, tamén aquí entre nós, e don Xesús Ferro Ruibal. Pois 2 minutos. Antes de darlle a palabra a don Pedro Rubal Pardeiro e a don José Huerta aquí presentes, quería lembrar, simplemente para seguir contextualizando, a Manuel Regueiro como docente, a Manuel Regueiro e o seu compromiso coa fe, cales son os 3 piares ideolóxicos, para que non haxe confusións, os 3 pilares ideolóxicos que non políticos, os 3 pilares ideolóxicos que eran totalmente nidios, claros e públicos. O primeiro, ao que sempre aludía nas conversas comigo e con outros moitos compañeiros de filosofía, é o artigo 1 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Para él era unha fonte de inspiración, ou como dicía él, a fonte limpa que todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade de dereitos, e dotados como están de pensamento e consciencia, deben comportarse sublimes, fraternalmente os uns cos outros. Ele entendía esta fratría, a entendía desde o seu compromiso coa fe. Bueno, a entendía desde outro punto de vista, pero este era un ámbito que podíamos compartir. Entonces, agora esta fraternidade, esta aparición do outro, é do que nos van a falar tanto don Pedro como José Huerta. Outro piar era o artigo 10 da Constitución Española, sempre continuamente citado por ele, a dignidade. Volvemos a un asunto, como se di ahora, interseccional, de intersección entre o pensamento, vamos a decirlo claramente, entre o pensamento laico e o pensamento religioso, a dignidade, un punto de unión, un nexo. A
a dignidade da persoa, os dereitos inviolables que lle son inherentes, interpretable desde un punto de unión, o libre desenvolvemento da personalidade, o respeto á lei e os dereitos dos demais son o fundamento da orde política e da paz. Podía ser un sofista e lanzar a pregunta retórica: quen, desde unha postura laica e religiosa, non suscribiría o artigo 10, sobre todo as últimas dúas palabras, o artigo 10 da Constitución Española? E por último, algo sin o cal tampouco se entende a fe de Manuel, que é ter fe e falar coa dimensión do grande outro na lingua galega. Cada crente fala co outro, coa trascendencia, na súa lingua. E sempre tamén citaba nas nosas conversas o artigo 1 e partes do artigo 5 do Estatuto da Autonomía de Galicia. A comunidade autónoma, a través de institucións democráticas, asume como tarefa principal a defensa da identidade de Galicia e dos seus intereses. E a promoción, non vale a pasividade, a promoción, é dicir, a acción e a solidaridade entre todos. Volve aquí o tema da fraternidade e do outro, e da presenza de Deus no rostro do outro, de todos cantos integran o povo galego, sen exclusións. Esta mentalidade inclusiva da que falamos agora en Petit Comité de Manolo. Incluir, unir, sumar, adherir. E por último, permítanme vostedes, a lingua propia de Galicia é o galego. Ninguén poderá ser discriminado por causa do uso da lingua en público, en privado, e moito menos ser discriminado por causa do uso da lingua galega na relación con Deus. Ben, o noso primeiro relator, agradecemoslle moitísimo o feito de estar aquí, dadas as súas circunstancias persoais, é don Pedro Rubal Pardeiro. Don Pedro é fillo predilecto do concello de Alfoz, Lugo. Estudou o bacharelato con reválida universitaria por libre. Fíxose procurador dos tribunais, profesión que chegou a exercer plenamente durante 18 anos. Máis tarde, licenciouse en Filosofía e Letras na Universidade de Santiago de Compostela. Foi agregado catedrático de Filosofía de Bacharelato, hoxe xubilado, colaborando en varios diarios e revistas. Se vostedes cotexan a listaxe das súas publicacións e a densidade filosófica dos seus artigos, xa lles digo que poden quedar moi gratamente sorprendidos. De feito, en Galicia Digital, Xulio, sí, aquí presente, ten activo unha web francamente interesante en homenaxe de don Pedro Rubal Pardeiro, que recolle o máis destacado da súa trayectoria vital e toda a súa creación literaria e filosófica. Podemos descargar os seus libros, podemos descargar os seus artigos, gracias ao labor encomiable de Galicia Digital, e poder acceder ao pensamento sólido, ao pensamento sustancial e ao pensamento moi meditado e ponderado de don Pedro Rubal Pardeiro. Así que moitas grazas en nome da comunidade filosófica galega por esas contribucións. Gracias. E por estar facendo este esforzo tan importante de estar con Gracias a ustedes nós. por aceptarme. Así que, cando queira, ten vostede a palabra. Se me permiten situarme no ambiente profesional do inesquecible amigo Dr. Don Manuel Regueiro Tenreiro, non podo evitar neste acto lembrar aquilo que dixo Pascal: o corazón ten razóns que a razón ignora, pero a singularidade da miña relación inicial de carácter profesional con Manolo espertou en min a necesidade de aproveitar a ocasión para establecer un sincero sentimento de fraternidade con el, que me levou a intentar suplir a miña carencia de irmáns, nos que buscar opinións que me axudaran a orientarme nas habituais indecisións do meu decurso vital. Non obstante, escribindo estas modestas palabras, dubidei
se as de Pascal eran pertinentes aquí, porque as razóns que eu teño para lembrarme de Manolo responden claramente á cordialidade que existía entre nosotros os dous. Por lo tanto, as miñas razóns confirmaban, non ignoraban as da cordialidade que eran consecutivas. É que, ademais, tal vez debamos ter presente neste acto que a persona non nace ni morre, só morre a individualidade biolóxica. A persoa constitúese, o individuo nace. A constitución é a persoa, o que o nacemento é o individuo. Basta considerar que os restos, as pegadas persoais, non quedan como as biolóxicas. Estas rompen a organización, aquelas manteñen a súa virtualidade constitutiva en todos nosotros. Precisamente por isto estamos aquí un grupo de amigos para evidencialo. Manolo vive virtualmente en todos nós, e con especial matización na familia. É esta unha percepción que xa o tiñan os romanos. Séneca escreveu: este día que temos como último é o eterno natalicio. Se me equivoco no latín, xa me corrigirá. Dies is quentanquam extremum reformitas, a eterni natalis es. Creo, por todo isto, e así o sinto, que a persoa de Manolo é acreedora a ser recordada con lóxica tristeza que acompaña aos seres humanos queridos na súa morte. É dicir, coa exemplar obxectividade que el mantiña nestas situacións. Pois ben está que cada quen acompañe a lembranza personal do seu peculiar sentimento pola ausencia da corporalidade que sustentou a súa condición de persoa e facilitou o desenvolvemento da admirable personalidade, conformándoa no seu quefacer docente e de servizo á sociedade, con entrega e convicción, posto que se faltara a mensaxe desa pegada e houbera que finxir a súa biografía, a persoa podía resentirse e debilitar o seu desenrolo dunha personalidade cabal, honesta, sin audacias nin pedanterías, investida de rectitude e solidez. Precisamente por isto, deixounos a medida do que representaba, ata tal punto que cada vez que se evoca o seu recordo, asoman novos motivos de admiración e gratitude. Porque era unha persoa de carácter aberto, acolledor, sempre disposto a escoitar e comprender as palabras e feitos, valorando as circunstancias vitais dos demais. Amante da lingua materna, pola que fixo o que puido, evitando ferir a quen non pensaba como el, pero sin renunciar ás propias conviccións, pois sempre dixo o que pensaba, silenciou o inoportuno e deixou escrito o esencial. Lembro o prólogo da miña modesta primeira publicación que tivo a delicadeza de presentar acompañado da súa dona Maite, quen ten no seo das miñas lembranzas o lugar que Manolo deixou ben gañado
e non puido sentirse plenamente correspondido, pero aceptaría esta sincera e comprometida transmisión. En o prólogo dinos literalmente: en los estudios de lógica siempre se nos ha dicho que para resolver un dilema hay que salirse de sus cuernos y, de ser posible, plantearlo de otra manera. Si no seguimos este consejo, se nos decía, nos veremos atrapados en su lógica contradictoria. E traio esta cita aquí porque penso que aporta unha intelixente integrante da súa personalidade profesional. Non quedarse nas contradicións, senón superalas para aproveitar a súa dialóxica coimplicación, como aconsellaba o gran hermenético xesuíta Dr. Ortiz Osés. Ortiz Osés era un gran profesor dedicado á hermenéutica. Aquí temos un profesor tamén que se dedica á hermenéutica e ten unhas obras excelentes. E seguramente, por si algún non entendeu ou eu non me expresei ben, a expresión esta, non quedarse nas contradicións, senón superalas para aproveitar a súa dialóxica con implicación. Non hai que confundir dialóxica con dialéctica. A dialéctica é a metodoloxía que utiliza o marxismo cando se refiere ao desplegue da realidade, ao movimento da realidade, á estrutura da realidade. A dialóxica está enraizada, en certo modo, no diálogo. E, por consiguiente, hai que ter en conta que é importante precisamente o saber resolver as contradicións. Na dialóxica é unha maneira de poder definir moitas veces algún concepto que non poderíamos definir si non encuadramos aí, porque vamos a ver como se define o ben se non é en función do mal. Como o definiríamos se non coñecéramos esa circunstancia? Por lo tanto, a dialóxica é un método lóxicos que eu entendo que Manolo implícita ou explícitamente o utilizaba con certa frecuencia. En este acto, además de abrir as portas ás nosas exixencias sentimentais, constatándoas á familia de Manolo, creo que deixamos unha pegada social cunha clara mensaxe didáctica para que as novas xeneracións teñan referencias exemplares do seu pasado, ofrecidas no noso presente, coa asistencia verificadora da vivencia dos eventos, que sempre lles permitirán unha comprensión argumental sen a penumbra que sobre algúns aspectos da realidade social estende o barullo e azoramento pseudo-ideolóxico. E deste modo podan realizar libres dos descontextualizados prexuízos unha valoración das estruturas institucionais creadas na historia da humanidade, adecuada ás exixencias humanas desde a perspectiva do seu propio mundo. A formación filosófica e teolóxica que posuía Manolo permitíalle situar a fe e a razón dentro da intelixencia, unidas de tal maneira que evitaba a existencia de dous dominios, o da fe e o da razón, considerando a ambos como dúas funcións da mesma intelixencia.
polo que puiden observar nalgúna conversación con el que aplicaba a mesma intelixencia para comprender un obxecto real que unha realidade considerada como fundamento da vida, por exemplo, o caso de Deus. E tamén a escatología entraba en xogo, que non consideraba como unha especie de premio e castigo o destino definitivo do home, senón que partindo da historia da persona humana na Terra, creo que a entendía como a colocación a perpetuidade decidida por cada quen no uso que fixo das posibilidades ao través do seu decurso vital. Así que a gloria non representa outra cousa que a fixación que cada quen propiciou durante a vida na Terra, podendo evitar unha fixación desafortunada. Por iso, estamos aquí reunidos para manifestar a nosa convicción de que a fixación perpetua que acadou Manolo debe responder á fama e honor consecutivo ás súas excelentes calidades e aloxables feitos que coroaron a súa vida. É esta unha deducción de que o ser humano sempre se sentiu inmerso na temporalidade, pero hoxe, ademais, é construtor da mesma. Xustamente por isto, busca o nexo causal entre o seu pasado, o presente e o futuro. Leva o peso do pasado e camiña cara a un mañá que el, libre e responsablemente, vai labrando. Do pasado recibe a tradición e os impulsos que o conducen a construir o seu futuro. Así estamos, como nos deixou dito Pascal, cheos de realidades que nos lanzan máis aló do mundo de nosotros mesmos, autotrascendéndonos. Por iso, o tempo histórico é a maneira de ser e de estar do home, da muller presentes no mundo. E é a máis que un sucederse cronolóxico. É precisamente a formalización da interiorización do noso camiño cara a un encontro con nosotros mesmos, configurando a nosa personalidade. É como dixo Ortega, este tempo é pasado non porque pasou doutro, senón porque forma parte do noso presente. E é futuro porque dá sentido ao home e ábrelle horizontes como proxectante. O que non é a historia é un despregamento interno de virtualidades, un devir necesariamente progresivo, como sostuvo Comte, senón que pode ser tamén regresiva. Creo que isto justifica as deducións que traen aquí a este homenaxe de Manolo, xulgando a través da súa inmersión nas exixencias do propio tempo histórico. E termino con un sincero agradecemento para todos os aquí presentes, reiterando á familia a miña compañía na condolencia, mentras a avanzada idade mo permita evidenciar. E nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, don Pedro. Moi interesante isto de camiñar cara a nós, as virtualidades ou o aspecto virtual do noso ser, da nosa existencia, que sempre sobrevoa nunha dimensión que podemos chamar a dimensión da espiritualidade e que a día de hoxe exixe unha meditación, como vostede fai, unha meditación moi acaída, unha meditación
da que as persoas creen que poden prescindir, pero en realidade viven cosas e prescinden dela. Ben, moi agradecidos por a súa ponencia. A continuación nos vai falar de Manuel e o seu compromiso coa fe e a dimensión do trascendente o ex-profesor da Universidade de Santiago e sacerdote José Huerta García e amigo. Nace en Silva, Pol, e ten os estudios de ensino primaria na Escola Unitaria de Arcos de Frades, en Pol. Estuda Humanidades e Filosofía no Seminario de Lugo entre o 54 e o 62 do século XX. É licenciado en Teoloxía pola Universidade Pontificia de Salamanca, diplomado en Catequética polo Instituto Superior San Pío de Salamanca, con interesante tesina de licenciatura que eu descoñecía, la ética comunista. Interesante. Xa falaremos dese asunto. Naqueles tempos. Logra o doutoramento en Teoloxía no 66-67 na Pontificia Universidade Gregoriana de Roma. E no 67-68 logra diplomatura en Psicopedagogía Educativa na Facultade de Ciencias de Educación da Universidade Pontificia Salesiana en Roma, Italia. No 68-71 logra o doutoramento en Teoloxía Moral na Academia Alfonsiana, no Instituto Superior de Teoloxía Moral, tamén de Roma. E a diplomatura en Psicoterapia, na Academia tamén Alfonsiana de Roma. A súa tese de doutoramento versa, esta sí que alín e é realmente interesante e penetrante, a Antropoloxía Moral de don José Ortega y Gasset. Así que, sen máis, vou dar a palabra a don José, pero antes repartirei un índice da súa ponencia, do seu relatorio que quere que vostedes dispoñan del para facer un seguimento máis detallado. Boas tardes logo. No contexto no que xa nos situamos últimamente, no achegamento á fe, mesmo esta mañá, cando viña cara a casa, encontrei a un ex-alumno e bon amigo, contoume unha anécdota. El traballa nun centro público de reeducación, digamos. Dixo, estamos facendo unha actividade que prevé dar aos participantes 3 preguntas. Unha delas é falsa e as outras 2 verdade. Unha das preguntas, unha das cuestións que eu poño para que digan se é verdade ou non é: vou á misa todos os domingos e subo ler as lecturas. Xo sistemáticamente o 100% dos que participan di que esa é a resposta falsa. Outro chascarrillo que eu quixera, chascarrillo é máis, contar, xa que nacín en Silva e fun á escola de Arcos, que eu son nobre fillo de labregos. Como moitos. É que iso obrigoume a traballar de verán noutras cousas para poder comer de inverno. Entre as cousas que fixen no verán foi ser, chamanlle así, guía turístico dunha axencia de viaxes de Roma. E sistemáticamente, acordeime unha vez que vin a Maite aí, diante da fachada
da Universidade de Salamanca, diante daquel plateresco fantástico. Non había grupo no que alguén non dixera e de onde trouxeron a pedra? Esta cuestión interésame porque eu voume dedicar pouco ao que xa escoitamos e vou ir á canteira. Vou ir ver de onde sacou Manolo a pedra para facer despois a casa. Esas dúas páxinas, ou 4, non sei as que son, bueno, son así como o índice para poder ter o seguimento, pero depois como 2 flash. Un que ten que ver co rollo da relación antropolóxica que logo veremos e outro que ten que ver co devenir histórico, co facerse histórico das persoas, que é un pouco máis complexo e o telo así por escrito sempre pode quedar algo. Comezo pois este recorrido. Eu teño claro aquilo que decían que é máis interesante, é máis pedagóxico ensinar a pescar que a dar o peixe xa frito para comer. E por iso me fun á canteira. E logo despois cada un xa irá, se acaso, cociñando. Pero doume conta que, como di aquel, iso é moito chourizo para tan pouco pan, para tan pouco tempo como temos aquí, pero organizarémonos como poidamos. Eso sí teño claro, o punto de partida. O Concilio Vaticano II sinala entre as causas do ateísmo contemporáneo unha inadecuada exposición da mensaxe cristiá. Quero xetela. O padre Hering, ilustre profesor, loitou a morte para que iso quedara nas actas do concilio. E quedou. E hoxe, que non hai Dios que poida decir que vai á misa, non porque non vai ao mellor, senón porque se o di. Pois eu quixen partir dai para ver logo se nos fora posible, así en pouco tempo, extraer bons materiais para que a mensaxe teña fundamento e poida ser crible. Pretendo partir desta diagnose conciliar para deseñar un marco xeral de crente comprometido. Ás veces digo crente, e outras veces digo crente comprometido, pero nos entendemos. Non intento, pois, facer un retrato de Manolo, quero que isto quede claro desde o principio, senón ir máis atrás e mostrar as fontes das que bebeu, para poder así recoñecer o sentido e valor do seu xeito de vivir. A partir de aí, poderemos retratar non tanto a fachada, senón o fondo da súa vida. E así, a calidade do seu retrato será meirande, porque será froito de moitos pincéis. Polo tanto, ocupareime máis ben de fabricar materiais para elaborar o perfil dende as bases sólidas, convencido de que para iso estánse a empregar materiais caducos. Agora pouco máis farei que anunciar ou enunciar algunhas das cuestións previas, pero que me parece que poden axudarnos a entrar despois, a aterrizar ou a aterrar con certa garantía. A modo de síntese inicial, empezo referíndome a unha anécdota orteguiana, por ver se ela pode reflexar boa parte da cultura actual e como interrogante para situar o tema que nos ocupa. Como anda usted, buen hombre? Pregunta o cego ao tolleito. E o tolleito respóndelle ao cego, como usted ve, amigo,
Ao mellor axúdanos Albert Einstein a dicir de outra maneira algo parecido. A ciencia sen a religión está coxa. A religión sen a ciencia está cega. Por tanto, é por iso propoño algunhas cuestións así telegráficamente. Primeiro, necesidade dun verdadeiro humanismo científico. Utiliza a palabra científico conscientemente, porque hai quen pretende acoutar o seu significado simplemente á física, química ou matemática. O resto tamén pode ser coñecemento científico, se é coñecemento. Bueno, esas cousas que sabemos. Esta urxente necesidade é unha das razóns para estructurar así este traballo, porque cada tempo ten modelos ou paradigmas propios, incluído o do coñecemento e o do perfil de crente comprometido. Trataremos de que o paradigma que utilizaremos sexa da totalidade da persoa e do contexto no que medra. Un modelo vital humano que nos permita dar razón do sentido da relación home-Deus, razón-fe, na que quero subliñar que o sentimento é fundamental no xurdir do proceso de crer, de querer crer. Igual que no acto de crer. Compre distinguir, pois, penso eu, entre presentimento, sentimento e consentimento informado. Por iso, entendo que como cuestión previa non nos debería de pasar desapercibida a necesidade dunha visión sólida da vida. A ignorancia religiosa nos nosos tempos é inmensa, sólida, densa. Estes días eu mesmo estiven pensando na urxencia de dicir aos nenos de Lugo que San Froilán non é un pulpo. Porque probablemente é o que nos queda, o pulpo. É dicir, é San Froilán porque hai festa. Non hai festa porque é San Froilán. Isto contrasta co perfil dunha sociedade do coñecemento, da intelixencia artificial. Pero o coñecemento da fe considérase relegada a uns poucos nostálxicos do pasado, aínda que nunca houbo tantos centros de estudio teolóxicos, xuntanzas de estudio, e, como diría un andaluz, topaná. Un veciño meu, aló hai moitos anos, analfabeto, pero moi intelixente, e bo labrego, o Manuel de Paulo. Cando eu xa andaba así, diríamos que iba pa cura, dixo, mai Pepe, pensou ben, mira, estanche neso como é un arar. A min quedoume eso aquí. Estanche niso como é un arar. Araba do mellor, pero non me decía nese sentido. Eu traio aquí esta frase que é moi de Manolo Regueiro, porque iso non acontece só aos curas. Estar niso como é un arar é unha das formas virais máis contaxiosas e máis abundantes. Desgraciadamente, dirse palabras novas en paradigmas vellos, topaná. A vida e a mesma fe religiosa estáse a volver cada día máis líquida e, como dixo o bon do Papa Francisco na Universidade Gregoriana aínda non hai moito, a vida estáse coca-colizando, lles dixo aos profesores. A vista, eu teño a vista ali a máquina expendedora das Coca-Colas no gran patio de entrada. Xo estáse coca-colizando e facía Francisco así. Terceira cuestión previa, andamos aínda nelas. Necesidade de dar razón da propia hominidade / humanidade. Emprego a palabra hominidade antes que a humanidade
para indicar a necesidade e a importancia que ten o proceso histórico de facerse, de chegar a ser como persoa e como sociedade. O profesor Higinio Marín, nunha súa obra recente, o traballiño este ten 27 citas a pé de páxina, pero eu non vou ler ninguna porque senón xa, con eso solo xa acabei o tempo. O profesor Higinio Marín di: o home non pode ser home sen reflexionar sobre en que consiste selo. A función do coñecemento é outorgar sentido á realidade, non ignorala nin substituíla. Neste senso, a filosofía fainos a vida máis dixerible. O mellor. Podemos engadir que o home non pode ser home bios. Do mesmo xeito que o tigre é tigre, zoé. Dando razón da súa humanidade, descobre a súa meta-humanidade, a transcendencia, para deseñar o seu proxecto de vida. Di Ortega, na obra Epílogo para alemanes, a bios non se parece en nada a zoé. Para o animal, como para a pedra, existir significa simplemente deixarse ser. Pola contra, a vida consiste nun sistema de funcións corporais e psíquicas, de operacións e actividades. Eu quería ir situando neste marco a fe comprometida de Manolo, tanto no ámbito do coñecemento como no da acción. Farei unha ampla referencia a Ortega, igual que a outros autores, e non o fago para defender ninguna tese, nin ninguna posición, nin ninguna ideoloxía, simplemente porque eu creo que o Evanxeo se atopa a gusto na súa concepción antropolóxica da persoa. A antropoloxía orteguiana sérvenos para, diríamos, recoñecer no Evanxelio non unha fábula, senón, se acaso, unha vía de saída. Esta tarefa é vital nun tempo de pensamento débil, no que pensar a fe tamén parece que se pode facer no aire, onde non hai categorías antropolóxicas consistentes, tampouco se pode inventar un pensamento teolóxico forte, nin unha pastoral significativa que promova crentes comprometidos máis aló do acender as velas ou abrir a iglesia. Con frecuencia hoxe a intelixencia vese afogada pola indixencia. En algúns casos mesmo parece quererse compensar a indixencia coa intelixencia artificial. Non teño nada contra ela, faltaría máis. Dende estas referencias, eu trato agora de organizar esta pequena aportación tendo presente que as fontes antropopsicolóxicas, bíblico-teolóxicas e histórico-existenciais son as canteiras das que extraer material para facer a casa da crenza e da fe. Ben me dou conta que para isto, como diría don Segundo, mala tempora currunt. Pero, bueno, pior esa son. Primeiro, a aproximación antropolóxica ao ámbito do home. E poño aí algo co que quero comezar, que quero subliñar desde a primeira liña. Cara a outra beira. É o título do primeiro apartado, a aproximación antropolóxica, o ámbito do home, cara a outra beira. A segunda parte deste título, cara a outra beira, é quen activa o plantexamento que imos facer. E ten a súa orixe nunha visita que fixen a Manolo durante a súa enfermidade. Díxome, estivenche moi preto da outra beira.
A beleza e fondura da expresión impactoume, xa que amosa unha moi completa comprensión da vida en xeral e da súa en particular. Coido que sentirse preto da outra beira conleva ser consciente de 3 referencias: de camiñar cara a outra beira, de mirar tamén dende a outra beira, de seguir aínda nesta beira. Isto implica entender que hai río, beira, que hai camiño, e que no camiñar se realiza a comunicación e encontro entre as beiras. Na comprensión deste ir, volver, encontrarse, están implicadas diferentes categorías da vida, do coñecemento e da sociedade en xeral. Por iso propoño un outeiro antropopsicolóxico no que digo de inicio xa, Deus á vista, utilizando a frase de Ortega que imos lembrar. Di Ortega no 1926, hai épocas de odium Dei, de gran fuga lonxe do divino, nas que esta enorme montaña de Deus chega case a desaparecer no horizonte. Pero ao remate veñen razóns nas que de súpeto, coa graza intacta dunha costa virxe, emerxe a sotavento o acantilado da divinidade. É a hora desta linaxe. E compre berrar dende a canastra do barco, Deus á vista. Non máis, nen menos. Deus á vista. Diante deste panorama, é o momento, se acaso, de preguntar: home, Manolo Regueiro, home, de que estás feito? Que dis de ti mesmo? Que valoras por enriba de todo? Por que a outra beira? Fala. Para ilvanar de alguna maneira todas estas cuestións, eu vou empregar un criterio que hoxe empregamos en todo, o da trazabilidade. Podelle seguir a pista ao produto, dende onde nace ata onde se consume. A trazabilidade como método. E para iso sírvome do que Ortega chama a vida como realidade radical, é dicir, o ámbito do ser. Conta Ortega unha anécdota que nos pode axudar. Cando o médico preguntou a Fontenelle, avogado membro da Academia Francesa, que molestias sentía aos seus 99 anos, respondeu o agudísimo decrépito: ninguna, só unha certa dificultade de ser. É seguro a mellor definición da realidade radical, do que verdadeiramente hai, da vida, o ser como dificultade. Esta anécdota eu teño outra parecida. Preguntei un día a mamá, unha enfermedade terminal, un glioblastoma daqueles, que lle doi? Eu trataba de vostede, como se usaba, que se doer, non che me doi nada, só me falta vida. Ela non fora a ninguna universidade, nin falta que lle fixo, para saber o que realmente importaba. O ámbito antropolóxico do ser inclúe unha doble dimensión, a física e a psíquica, a bios e a psique. A dimensión física temos estudiada e ben a coñecemos, non precisamos, sabemos que estamos feitos de células, cromosomas e xenes, que temos 22 pares de autosomas e un par de gonosomas, ben sabemos que o conxunto de todo iso forma o que chamamos o xenoma humano.
é que o xenoma contén toda a información e potencia necesarias para facerse e realizarse. Desta maneira, o mundo da fisis humana, da bios, configúrase conformando un código xenético. Falei da trazabilidade como argumento para ir chegando a onde imos podendo chegar. Así que a dimensión física non necesita que nos deteñamos máis nela. Quizá un pouco máis, sí, na psíquica. A psique está formada por capacidades e actitudes e constitúe, igual que os cromosomas e xenes constitúen o xenoma, as capacidades, actitudes constitúen o psicoma. Isto é un mundo que aínda está abríndose, atopa dificultades, sobre todo, ca procedencia da psicoloxía americana, do conductismo e cousas varias, onde, ben, digo eu, para sair ao encontro de posibles. A persoa non é só fisis, tamén é unha realidade psíquica, fisis, psique, pneuma, ánima. Quedámonos de momento cas dúas primeiras abertas ao pneuma, ánima. A comprensión e trazabilidade do xenoma humano, digo, non nos é algo novo, si pode ser nosa dimensión psíquica, é dicir, o mundo da psique. Sin embargo, aínda que isto está a veces un pouco lonxe, todos dicimos de algunha persona que é moi hábil, que traballa con moita destreza, que está moi capacitado, ou que estudia formación capacitacional, que está nun centro de formación profesional, de capacitación profesional. Na conversa ordinaria utilizamos isto, pero isto ten algún significante. Pois, igual que estamos feitos de cromosomas e xenes, estamos feitos de capacidades e actitudes. As capacidades son habilidades xerais para, que están compostas de destrezas e habilidades, que é o potencial psíquico. As actitudes son as predisposicións, nas capacidades, para cumplir, realizar o que se propón. As actitudes teñen basicamente un componente afectivo e, como dicía antes, só a persoa está dotada de capacidades. Todo o resto da realidade, mineral, vegetal, animal, non ten capacidade. Ten virtualidades, potencialidade, pero o concepto de capacidade é exclusivamente humano. As capacidades desenvólvense, non se adquiren. As actitudes xéranse, non se desenvolven. Temos aí un lío mental que nas aulas é moi complicado, porque isto ten unha natureza e función, e se nosotros decimos que é un elefante, corremos o peligro de que a xente ría. A relación armónica e dinámica dunha capacidade e unha actitude é o que constitúe un valor humano. Así que educar en valores é desenvolver capacidades e xerar actitudes. Simplificando, e agora, así que unha das follas que teñen aí comeza así, simplificando ao máximo, porque eu doume conta de que con pouco tempo podese facer poucas cousas. Simplificando ao máximo. Para elaborar un perfil de crente comprometido, non podemos deixar de lado o mundo da capacidade e actitude. Sen ter en conta a antropoloxía, é inútil que falemos de teoloxía. O mundo grego occidental
o mundo greco-latino, diríamos que describe a persoa en canto bios e psique, como xa dixemos. E as dúas ben tecidas como en camariñas dan nin máis nin menos que a vida humana. Bios, psique, vida humana, persoa viva. Esa é a trazabilidade que nós non podemos esquecer, porque senón facemos o mundo xudeo oriental entende a persoa nas mesmas categorías, só que con términos lingüísticos diferentes. A persoa é Adam, bios, corpo, ruah, psique, espírito, alma. Bios, psique, Adam, ruah. Ollo que a palabra Adán, que nos convertímola nun nome propio, e iso pode ser, pero non é o termo bíblico que estamos facendo referencia. No mundo xudeo propio, no mundo xudeo bíblico, introdúcese un término novo. A persoa, dentro do punto de vista antropolóxico, enténdese como unha bios, corpo, e unha ruach Yahvé. Xa non é un espírito voador, un espírito calqueira que aterriza por aí, é o espírito de Deus, o soplo de Deus. A antropoloxía bíblica entende e explica, comprende e dá a coñecer que a persoa é xustamente Adam, a Ruach Yahvé, persoa viva polo soplo de Deus. Andamos buscando os materiais para construir un perfil de crente comprometido, non nos esquezamos. Estamos na canteira, levamos o mono posto, a mellor xa vai por dentro tamén, pero por fora temos que levar o mono, e iso, pois, a veces do dobrar os piñazos, pois, dende este xeito lingüístico, a antropoloxía bíblica introdúcenos na comprensión da transcendencia da persoa, ou da persoa como ser transcendente porque é o Espírito de Deus. Así que a persoa nace, bios psique, pneuma ánima ruach, faise pola Ruach Yahvé, e dende esta categoría, igual que dende a categoría orteliana que citábamos antes, dicíamos Deus á vista, agora temos que dicir Deus en nós. Xa non é só á vista, Deus en nós, Deus connosco. Agora si vou ler un medio folio que teño aquí, porque dende ese contexto quero rematar a aproximación a este mundo antropobíblico co obxectivo de achegarnos ao mundo de Manolo. Sinto a necesidade de retomar o impacto deste Estívenche moi preto da outra beira, porque esta frase non é unha improvisación de Manolo, senón froito de toda unha vida, da súa circunstancia, con tempos diferentes, pero cun mesmo fío conductor. Curiosamente, retomala trouxome á memoria o meu paso polo Pontificio Instituto Bíblico, onde o profesor Carlo María Martini axudou a comprender máis a fondo todo isto. E foi ali onde realmente comprendín o alcance que supuxera o nivel anterior na Ponte de Salamanca. Na Ponte
dos anos 62 ou 66 do 1900, compartín con Manolo un montón de cousas, entre elas a sabiduría dun profesor catalán, Arnaldich, decía él, Arnaldich. Compartimos a sabiduría do profesor Arnaldich, que nos introduciu magistralmente no mundo bíblico, contando coas imprescindibles ferramentas do grego bíblico e do hebreo. Dáse o caso de que os profesores destas tres materias tiñan un modo peculiar de facer a respectiva docencia, sobre todo o profesor Arnaldich. E rin con Manolo daquela e despois os múltiples chistes que facíamos con esta maneira de ensinar. Fago esta disquisición para subliñar que Manolo coñecía e manexaba ben toda esta riqueza. Non teño dúbida, pois, de que a citada expresión ten denominación de orixe. Estivenche preto da outra beira. Procede de Salamanca. E por iso eu sinto a obriga intelectual e moral de ponderar a súa fondura para subliñar o menú co que nutriu a súa vida, que aclara o sentido fondo da frase que vimos comentando. Entendo que valorala exixe acudir ás fontes antropolóxicas nas que vimos de estar, que é onde se dan estas perlas. Non se pode trazar un perfil de crente sen amosar tamén a razón completa da súa fe religiosa informada. Eu tiña aquí para non ler, pero ao mellor parecenos que este mundo do Adam Bashar Rua é unha cousa rara. Que ven sendo senón o noso sana, culito de ranas e nos alios... Que ven sendo? A forza do espírito vital, do amor que a nai ou quen por ela pon nesa tontería, como yo non é outra cousa, pero o neno convírtese, como digo os hebreos, nun nefesh sano, nunha persoa pasoulle sana. Ese é o sentido. Deixamos postas as bases, pois, para poder afirmar que a fe non é verniz sobre madeira mala para tapar buratiños da couza. É a forma transcendente da materia. É a vía psique informada pola Ruach Yahvé, urdidos e tecidos unha vez máis como en camariñas, e por iso é xusto a madeira a que se fai crente comprometido, non o verniz. Ir á canteira ten estas cousas que lle vas facer. A forma máis sutil de pobreza é descoñecer o sentido último da vida, sabendo que quen renuncia a ser o que ten que ser xa se matou en vida, é o suicida en pé. A súa existencia consistirá nunha permanente fuga. Concluímos este primeiro nivel do ser aproximándonos ao outro, ao facerse. A vida é tamén facerse. Ortega chámalle ou fala da importancia de que non se nos licúe a vida e de considerar a circunstancia como o caldo de cultivo no que ambas son, se son e medran. Isto xa se acabou, verdad? Non. A circunstancia. Eu quería un pouco que poidera chegarnos en dúas claves. Baixo forma de mesterosidade. As cousas máis que sernos necesarias son nos mester. Son nos mester.
nós podemos ter e non sentir mester. A vida humana ten unha estructura que descubro por análise e é a circunstancialidade que é esencial a ela. A circunstancia é o espacio, ou o espazo, a mí costame traballo dicir así, pero bueno, é o espacio da nosa liberdade. Polo que quen non vive como pensa, remata pensando como vive. Estamos utilizando un criterio de trazabilidade. Eu non estou indo buscar rosas ao monte. Ao monte vou buscar outras cousas. A circunstancia, pois, como elemento esencial da miña vida, implica que nós tomemos en consideración dúas cuestións que ben coñecemos: o que é a función vital e o que é o órgano que a fai posible. Así que para entender a circunstancia como elemento esencial do ser, nós podemos, de alguna maneira, considerar que a realidade entra na miña vida pola función, primeiro, pola función de coñecer. Eu non coñezo se non coñezo algo. Así que o coñecemento, que son as ideas, decía aquel, as cousas que nos pasan pola cabeza. Solo que non son mellor as ideas aprendémolas e non as construímos. E entón non son as cousas que nos pasan pola cabeza. Son o que temos que aprender de memoria para aprobar o exame, que é diferente. Así que a circunstancia entra na miña vida pola función de coñecemento. Por iso convén que nos preguntemos agora, eu utilizo así, agora que xa temos 20 anos en varios tomos, enténdese, pois que nos preguntemos se nos coñecemos ou máis ben simplemente sabemos. As dúas cousas son necesarias. O outro factor polo que a realidade entra na miña vida é o órgano, a función, a estructura psíquica. Así que a min este vaso é me. Neno, e ti de quen ves sendo? É a pregunta que facemos e que estimula o crecemento. Ti de que? Non lle preguntamos, non, depois preguntaremos máis cousas, pero a pregunta radical é: ti de quen ves sendo? Podemos así concluir que o eu, con mayúsculas, é a o eu con minúsculas, eu, e a circunstancia constitúen os vimbios para facer posible o cesto, que no noso caso é o perfil dun crente. Cada un despois temos a nosa historia, pero ese nos estamos tratando de. Así que eu son eu e a miña circunstancia, concluímos con Ortega y Gasset, que é unha envoltura biolóxica indisolublemente unida ao noso corpo e á nosa alma. Non é as circunstancias. Eu son eu e as miñas circunstancias, iso cada un que diga o que queira, non é o sentido circunstancial de Ortega. Agora sí, o eu total, pois, o eu total é o resultado do eu e a miña circunstancia. Eses dous factores, eu, circunstancia, fan-me, a partir de que son bios, psique, ruach Yahvé, pos crentes. Todo isto explicítase na exixencia de sermos diálogo.
Pardon. Excuse me. Iba a sacar un librillo ao que farei referencia, Diálogo orteguiano, do que Manolo se nutriu. Somos todos adultos e maiores. Cantas veces temos feito os chistes que vos contabades. Déixate de caralladiñas, dicía el, para desdramatizar ou Vale, graciñas. Aí agora un pouco para sintetizar todo isto. E para con todo isto, eu pensei que moito chorizo para tan pouco pan, pero para sintetizar un pouco todo isto, eu teño escrito e fíxome solo en 2 ou 3 conclusións que nos podían aproximar. O home ten que vivir alerta e afanoso para realizar, na medida do posible, ese programa intransferible de existencia que cada un de nós é. Di Ortega no libro Las Atlántidas. Que cada un de nós, o programa que cada un de nós é, non di ten, é, nós somos. Se somos, temos. Pero se temos, simplemente, non temos por que ser. Segunda, eu son eu e a miña circunstancia, ollo, e se non na salvo a ela, non me salvo eu. O home non pode salvarse se a vez non salva o seu contorno. Evangelio puro. Nada me tería sido máis fácil que instalarme nunha cátedra. Estou extraendo frases textuales e citadas como tales de Ortega. Nada me sería máis fácil que instalarme nunha cátedra. Sen embargo, comprendín que o meu destino era completamente oposto. Firma Manolo Regueiro. Eu non fago un perfil. Eu estou tratando de poñer materiais para poder interpretar. A ver que deixamos fora. Ai, sí, tiña aquí unha cousa. Volvemos sobre o famoso consentimento informado e tamén no de que comprometerse vai na dirección contraria a instalarse, incluindo a dimensión religiosa do compromiso, que non ten sido algo a marxe no de Manolo, senón a súa plenitude. A modo de testemunha deste compromiso, quero lembrar a súa teima por promover nos institutos de bacharelato de Lugo un seminario permanente de estudio e reflexión sobre a tarefa educativa e o adjornamento do profesorado que no curso 82-83 se dedicou ao estudio da figura de don José Ortega y Gasset. Dese proxecto conservo, o mellor Xulio xa non o ten, seguro que o perdeu, é unha xoia. Tranquilo, despois xa o vemos. Titúlase Centenario de Ortega y Gasset e no ano 1983 concluiu con algo do que el presumía noblemente. El ben sabía onde estaba. El ben sabía. E, bueno, nel participaron, diríamos, a flora e nata dos pensadores de daquela, entre elas Soledad Ortega Espotorno, que veu aquí ter unha ponencia. Por tanto, daí se alimentou, daí se nutriu, e o que eu estou tratando de poñer en riba da mesa ten simplemente a finalidade de concluir que o perfil dun crente exixe contar coa aportación antropopsicolóxica, certamente, pero non só. E por iso
trato de facer unha aproximación tamén ao ámbito bíblico teolóxico. E chámolle dende a outra beira. Cara a outra beira, dende a outra beira. Conclusión, pois moi ben. Para concluir logo, xa que propuxen a trazabilidade como criterio e aludín sin demostrar nada a Adam, a Ruach Yahvé, como categorías antropolóxicas xudeo-bíblicas. Quero amosar o texto bíblico no que se reflexa. O texto bíblico principal está no libro, dice da, me pare, da Xénese. Da ou do, xa non sei. En galego, bueno, non sei, é igual, vos entendedes. No capítulo 1, versículo 26, di textualmente: dixo Deus, imos facelo o home. Non sei se hai, eso non está fotocopiado, non? Bueno, imos facelo o home, Adam, a nosa imaxe e a nosa semellanza, Betzelem Elohim. Texto, palabras textuales. E aí dinos o que fixo o home, Betzelem Elohim, a súa imaxe. E logo, no capítulo 2 di, e o Señor Deus di como fixo eso. E o Señor Deus formou un home do pó da terra, un home, Adam, do pó da terra, Adamah, soproulle na xam, soproulle no nariz o alento da vida e tornouse home, persoa viva, polo soplo de Deus. Este é o texto bíblico no que nosotros fundamentamos a antropoloxía da que antes demos conta. E polo tanto, a teoloxía, que é a última, solo un minutiño, a teoloxía que é a última estación que percorremos, ten o seu cargo recoller todo este material e facer a catedral. E di von Baltasar, gran teólogo, que a teoloxía hai que facela, ou é, a teoloxía é e faise sentada, axeonllada e en marcha. A teoloxía ten que ser pensada, rezada e comprometida. Se non é especulación, espiritismo ou fanatismo. E acabamos aí. Moi ben, pois acabamos aí. Quedan 6 ou 7 páxinas, pero para a próxima sesión. Moitas gracias, Pepe, polo teu relatorio, que máis que un relatorio é unha auténtica, bueno, unha parte dunha lección magistral, esta tua aproximación antropolóxica, biblioteolóxica e histórico-existencial, baseada na circunstancia do eu, ao que seríamos as alicerces e as bases do pensamento cristiano e da fe, sobre todo da fe de Manolo. Grazas a Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, grazas por vir, por acudir a Lugo, sempre benvida a súa presenza, a súa compañía, e sobre todo grazas por patrocinar este evento, esta lembranza, porque sempre é de vos cidadáns, sempre de vos galegos lembrar para proxectarnos para o futuro, analizar como foi o pasado, desde o presente, proxectarnos para o futuro, sobre todo neste eido no que a todos nos chama que é o eido da lingua, o eido da lingua galega, o seu uso, a súa fala e sobre todo a súa pragmática dentro do pensamento. Don Valentín García Gómez, que vai ter a cortesía de darnos a súa conferencia de clausura Regueiro a Lingua, é fundamentalmente un sociolingüista amante de Galicia e da súa lingua. Básicamente é un amante.
Licenciado en Filología Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela, cursou mestrado en Administración Local na mesma universidade. Foi o responsable do Servicio de Normalización Lingüística do Concello da Estrada, 1994-2011, presidente da Coordinadora de Traballadores de Normalización da Lingua no período 96-2002 e a fines de 2011 asumiu a coordinación técnica da Rede de Dinamización Lingüística. En xaneiro de 2012 foi nomeado secretario xeral de Política Lingüística, sustituindo a Lorenzo Suárez, cargo que exerce amablemente e para a nosa honra até o día de hoxe. No ano 2017 foi recoñecido como suízo honorario do Couto. Pois nada, agradecer de novo a súa presenza, agradecer de antemán as súas palabras, o seu patrocinio e sobre todo sempre esta atención e este agarimo con que trata a todas as persoas que de alguma maneira queremos ter un vínculo, un elo coa nosa lingua, coa nosa terra e cos nosos pensadores como Manuel Regueiro Tenreiro. Moitas gracias, Valentín. Muchísimas gracias en primer lugar a Miguel Ángel por estas gananciosas palabras generosas, presentándome nun lugar onde sempre me gusta vir, a Lugo, unha cidade de capitalidade cultural onde tantas e tantas experiencias somos quen de poder poñer en marcha e que topamos núcleos de traballo como a vos que honrades a quen foi un alto intelectual e un responsable público concienzudo, responsable, como digo, dos seus actos. É unha persoa da que aprendimos moitísima outra xente que daquela empezábamos a traballar en sociolingüística en Galicia e agora explicarei por qué. Pero non quero facelo sen antes saudar aos meus outros compañeros de mesa, a Marcelino Agís, catedrático de Filosofía na Facultade da Universidade de Santiago, é unha persoa que sempre pon o seu ímpetu e o seu traballo sen demoras nin restriccións en toda a dedicación que haxa que facer, e por suposto a Maite. Maite é unha parte importantísima da vida de Manuel Regueiro Tenreiro, a súa parella de vida, e esa, como digo eu, sempre, esa doutora paciente que conlevou aqueles horarios de idas e vidas a Santiago, de actos que sabíamos a que hora se empezaba, pero non a que hora se acababa, cando non era tan fácil comunicarse como hoxe, que Maite sempre estivo aí, e sempre nos acompañou como unha parte máis desa familia que Regueiro Tenreiro quixo concebir ao seu redor. A todos e a todos que nos acompañades, aos compañeros das áreas de goberno, Manuel Antonio, a Elena, a todos que están aquí hoxe acompañándonos, nesta que non pensedes que vai ser unha conferencia de clausura, non pretendo tanto, dado as voces que escoitastes aquí estes días nestas xornadas, persoas especialistas de cada unha das materias que por seu grado de especialidade e por seu grado de coñecemento non son eu quen de poder estar a ese nivel analítico nin a ese nivel seguramente de coñecemento previo que faría falta para analizar a inmensa estela do profesor Regueiro Tenreiro, un home que eu coñecín cando era moi novo, como digo, cando empezaba a traballar en cuestión da área de sociolingüística. A sociolingüística é unha especialidade, unha área de coñecemento da lingua que en Galicia se ven estudando a partir dos anos 90. Agora vou explicar. Todo isto en Galicia arranca co que eu lle chamo os precursores. Os precursores da sociolingüística en Galicia son vellos coñecidos que foron máis de Regueiro Tenreiro, obviamente, por a súa coincidencia cronolóxica con eles, que son un pouco esas persoas que tedes aí. Carlos Casares, Ramón Piñeiro, Francisco Fernández del Riego e do Xosé Figueira Valverde. Eles foron os primeiros que se empezaron a preocupar por como fixar o coñecemento da lingua galega e o status que debía ter a lingua galega coa chegada da democracia e co Estatuto de Autonomía. Era un complexo que é un pouco no que vou centrar a miña charla. Eu non vou falar, obviamente, nin do Regueiro profesor de filosofía, nin do Regueiro precursor de moitas iniciativas que tiveron antes ca lingua, senón eu creo que o que me toca a min é falar del como xestor público e como primeiro responsable da política lingüística de Galicia, nada menos que durante 11 anos, que é eso en termos de cuantificación dunha área política e máis con tanta fricción e con tanta actividade como política lingüística é moitísimo tempo.
De onde arranca Regueiro Tenreiro a súa acción política? Pois arranca daqui, como vos digo. No ano 83, pensade que o Estatuto de Autonomía se establece, como todas as veces, no ano 81. No ano 83 apróbase o de que ainda hoxe é unha das leis fundamentais do noso Estado autonómico, que é a Lei de Normalización Lingüística, é a Lei 1/1983, aprobada o 10 de xuño dese mesmo ano. Unha lei onde se establecía algo tan sensible e algo tan política e mesmo científicamente tan complexo como eran os esteos onde queremos basear o que daquela se chamaba a normalización e a recuperación da lingua galega. Unha lingua que levaba séculos sendo deostada, ocupando un lugar secundario na nosa cultura, un lugar case imperceptible na nosa economía, por exemplo. E foron eles que naquele momento eran todos deputados, menos Figueira Valverde e Francisco del Riego, e negocian no Parlamento unha lei que, asombrosamente, naquele momento, se aproba por unanimidade de todas as forzas políticas. Unha lei tan delicada que pretendeu ser, e de feito foron unha das leis fundamentais, e ainda hoxe, máis de 40 anos despois, permanece intocable, porque é unha lei emblema, símbolo do noso estatuto e da nosa razón de ser como país e como estatuto de autonomía. Eles collerono como un enlace do pasado co futuro. Eles víronse como ese elo fundamental entre as xeracións pasadas que arrancaba na lírica medieval de Afonso X e dos xoglares da Idade Media ata o seu tempo, que eran os que lle tocaba reconstruir todo isto despois de séculos escuros, despois da longa noite de pedra da ditadura, como chamou Celso Emilio Ferreiro, tocoulle a eles volver a reiniciar, volver a arrancar a máquina da lingua. Pero como facelo nun contexto políticamente tan inestable como estaba sendo a transición política, a chegada da democracia, a chegada da autonomía, e por outro lado facelo sin ferir susceptibilidades nin dun nin do outro lado, cubrindo as ansias lexítimas, tanto políticas como científicas, como no ámbito docente. Veremos que agora como o primeiro onde se fixou precisamente foi no ámbito educativo. Por iso política lingüística na Xunta de Galicia nace na Consellería de Educación e se vincula directamente á Consellería de Educación. Regueiro Tenreiro, unha das cousas que vai ter que facer é adaptar a estrutura da súa dirección xeral a unha estrutura inserta baixo o mandado do Conselleiro de Educación, Juan Piñeiro Permui, a quen tamén temos que ter unhas palabras de recordo polo seu pasamento acontecido nestes días anteriores en Madrid. Con Juan Piñeiro Permui deseñan esa liña, buscando sempre o acordo social, como os poño aí, algo que ainda hoxe non é nada fácil, buscar un acordo social en Col da Lingua, 40 anos despois. Pois eles foron quen de facelo naquele momento. E naquele momento con que se atoparon? Ben, atopáronse cun preámbulo que Ramón Piñeiro, o gran arquitecto de toda a estrutura cultural da Galicia que ainda hoxe coñecemos, e moitos dos que estades aquí sabedes del e da súa importancia. Outra persoa que viña do ámbito da filosofía moi importante, Ramón Piñeiro, con Regueiro Tenreiro. En que se centran? Principalmente nos poderes públicos, porque o galego ata ese momento era unha lingua moi falada, pero moi falada por quen? Pois, ao mellor, o problema era a inversa do que temos hoxe. Era unha lingua moi falada polo pobo, moi falada por labregos, por mariñeiros, polas clases máis básicas da sociedade, pero os poderes públicos en ningún caso estaban utilizando o galego. Estamos falando de tempos onde falar galego, xa non digamos nunha administración autonómica que prácticamente non existía, nunha deputación, nun concello, era unha tenacidade, verdade? Ou, se falar galego non era tanto, a mellor si escribilo, non? En ningún caso as administracións públicas utilizaban o galego escrito. Este é o primeiro problema que atopa na administración pública Regueiro Tenreiro e o seu equipo cando chegan á Xunta de Galicia. Facer valer estes dous principios, que os poderes públicos de Galicia, di a Lei de Normalización, garantirán o uso normal do galego e do castelán, linguas oficiais da comunidade autónoma. Isto que hoxe nos pode parecer unha obviedade, pode parecer algo tan prosaico, na altura foi toda unha revolución. Foi unha revolución a nivel social, a nivel político, a nivel incluso do tecido socioeconómico. Foi unha afirmación contundente
Como digo que foi un revulsivo, repito, nun país onde o 70% da poboación falaba galego. É algo que hoxe nos pode parecer un mundo ao revés, pero naquela altura non o era, porque tiñamos unha concepción da lingua, da nosa lingua, moi distintiva que temos hoxe. E a segunda parte, que é onde eles se tiveron que remangar, como diríamos hoxe, para irse traballar, é que os poderes públicos de Galicia adoptarán as medidas oportunas para que ninguén sexa discriminado por razón de lingua. Amigo, isto é moito dicir. Ainda hoxe non é fácil manter este equilibrio para que calquera persoa teña garantidos os seus dereitos lingüísticos actuando ante calquera administración. Imaginémonos que pasaba con esta afirmación con rango de lei, pois hai 40 anos, non? Onde calquera cidadán podía ir a calquera administración facer valer os seus dereitos lingüísticos en lingua galega cando estes poderes públicos non estaban nin preparados para poder facelo. Esta é a situación con que se topa Regueiro Terreiro cando chega a este posto. Entón, claro, como se vehicula todo isto? Pois, bueno, explicando que o galego, como lingua propia de Galicia, que era, pois é a lingua das institucións, da comunidade autónoma que estaba nacendo, e da administración local, de todas as entidades públicas de Galicia. Tamén é o castelán como lingua oficial, pero, segunda parte, todos os documentos que emanasen da administración pública tiñan que ser escritos en lingua galega. Pensaba que é isto, aprobar unha lei destas dun día para outro, non? De repente todas as leis, decretos, ordenanzas, resolucións tiñan que aparecer escritas en galego. E claro, moita xente dicía, bueno, e como imos facer isto? Se non sabemos escribir o galego, ler ainda imos lendo, imos entendendo, pero escribir non sabemos, non? Esta é a situación con que se topa política ministerial nestas alturas, non? En segundo lugar, isto non é unha opción, non é un ciclo de corrente cultural, non, é unha obriga, é un dereito lingüístico. Isto que quer decir que calquera persoa que non se lle respete este dereito pode ir aos tribunales contencioso, pode ir ante calquera poder tanto administrativo como judicial de Galicia reclamar os seus dereitos. Bueno, isto eran palabras maiores naquele momento, dicirvos que houve manifestacións, que houve revoltas, que houve... Non pensedes que moitas veces esta reacción foi por parte, como hoxe podíamos pensar, por dos castelán falantes, dos que defendían a ultranza o castelán, non, estes estaban ao mellor un pouco incómodos, pero caladiños nas súas casas. Quen se rebotou contra todo isto, na súa maior parte, eran galego falantes. Era o pobo que falaba galego, que consideraba que aprender galego non tiña unha utilidade, o galego tiña que ser unha lingua para usos domésticos, para usos populares, para usos folclóricos, pero que non se lle podía obrigar a facer todo isto, entre outras cousas, porque tiñan, isto pasou moito no sistema educativo, porque tiñan ese complexo de decir, bueno, se os nosos nenos que son da aldea e xa falan galego na casa, tamén lle falan galego na escola, quen lle vai ensinar a falar o castelano? Por tanto, se os fillos dos labregos só van saber falar galego, quen son os que van a progresar? Porque progresase co castelán. O castelán é a lingua internacional, é a lingua dos estudos superiores. Entón, quen van poder estudar? Quen van poder acceder aos estudos superiores? Os fillos dos das cidades, dos señoritos, das clases altas. Isto é o que estaban pensando os labregos que falaban galego nese momento. E é por onde houve unha reacción máis contundente que houve que pasar, e que Regueiro tuvo que saber poñerlle a prova moitas veces a todo isto, non só explicarlle que era necesario falar galego aos castelán falantes, que era, digamos, porque estábamos máis preparados, senón que explicarlles que era necesario falar galego aos galego falantes, aos que xa falaban, porque o nivel de diglosia, que como se chama isto en lingüística, era tan acentuado que había que convencer aos uns e máis aos outros, contrariamente ao que nos poida parecer hoxe. É iso, facer formación en galego nos seus usos orais e por escrito. Entón, que é o primeiro que fan? Bueno, poñer en marcha todo isto en man primeiro, de mentalizarnos a todos e a todas que as linguas poden convivir, porque non había coñecemento de educación lingüística. Podemos dicir que nas escolas filolóxicas ata ese momento españolas, herencia dos ensinios ainda nebrijanos, que viñan dos tempos de Nebrija, era que as linguas eran lingua A, lingua B, lingua C, e que as linguas tendían todas unas a reemplazar as outras, verdade? Non había o concepto de bilingüismo, ou aínda que houvese, non estaba asentado na sociedade de unha forma definitiva. O sea, isto de o que hoxe chamamos xa plurilingüismo, poder falar varias linguas,
En todo o Estado español, en os estados que o rodea, Portugal, Francia, no noso entorno cultural, non había esta conciencia de que podíamos falar varias linguas, como levan facendo toda a vida, pois, non sei, os suizos, os centroeuropeos, o seu conxunto, verdade? Pois, non sei, nos Países Baixos. Iso de falar varias linguas ao mesmo tempo non se vía como unha opción, ou cando menos se vía como unha opción seria e duradeira de que unha sociedade pudera convivir, e pudera estudar, e pudera progresar falando varias linguas. Quen foi quen empezou a falar disto? Regueiro Tenreiro, que bautizou ese bilingüismo para autentificalo, para traelo a Galicia da súa maneira con esa famosa designación del, que xa vos falarían aquí os profesores de filoloxía que por aquí pasaron, que el chamou bilingüismo armónico. Porque bilingüismo pode parecer unha palabra moi técnica, moi filolóxica, pero el soupo, como sempre, pegarlle algo que aparte, os que o coñecestes, vai moito ca súa personalidade, verdade? Facelo sen ruído, facelo dunha maneira que todos tengamos a gusto. É que mellor outra, que mellor adxetivo que armónico. Armónico ten connotacións musicais, ten connotacións, verdade, de coñecemento, da armonía, de compaxinar sonidos distintos pero a unha mesma altura, verdade? O bilingüismo armónico é unha etiqueta de Regueiro Tenreiro. En realidad, ele foi o pai do bilingüismo armónico. Hoxe falamos máis do bilingüismo cordial por aquilo de decir, bueno, hai que avanzar un pouco, non podemos estar sempre no mesmo, pero o bilingüismo cordial de hoxe nace do bilingüismo armónico de Regueiro. É a convivencia das linguas. Decíanos onte un profesor que deu a conferencia latina de Helio Carpintero, definiron moi ben con esa frase dele, no? que dixo, que dicía Regueiro, que o máis importante da súa vida fora inventar, fora poñer en marcha un método para explicarle a xente que as linguas podían convivir en paz, e a convivencia das linguas en Galicia era posible, no? Regueiro sempre dicía que iso foi o seu principal ideal sendo director de política lingüística. E logo, claro, o problema de implantación, vos poño aí, unha vez que se deseña a convivencia das linguas, dicir, bueno, e ahora isto como imos explicarlo? A quen vai entenderlo nun primeiro lugar, quen vai entenderlo nun segundo, que chamamos a secuencia de oportunidade, non? Como imos empezar a colocar esta idea na sociedade? Pois ben, como se fixo? Bueno, pois fundamentalmente nunha primeira etapa Regueiro pon en marcha dúas grandes campañas que se resumen máis ou menos neses cartéis que busquei aí. Unha, o ensino, había que chegar á escola. Sin a escola e sin a preparación das novas xeracións non podíamos facer nada, porque, repito outra vez, estábamos nun país do 70% de galego-falantes, pero eses galego-falantes non tiñan competencia para poder ler e moito menos para escribir o galego. Entón, onde que había que ir? A escola. Por iso a Dirección Xeral de Política Lingüística se vincula desde unha primeira parte en un momento moi forte a educación, a Consello de Educación. E aí nace, aí veremos como vai desenvolver as súas principales accións. En segundo lugar, a quen había que preparar? Os funcionarios, os traballadores públicos. Se a lingua é un dereito, ese dereito hai que exercerlo ante os poderes públicos, pero se nos poderes públicos temos traballadores e traballadoras que nos din que non saben galego, cando menos que non son quen de escribilo, nin de lero, nin operar con el, e pon en marcha os cursos de linguaxe administrativa e xurídica galega, para que tanto na administración de xustiza como na administración como no resto das administracións en Galicia se empezar a falar galego. Bueno, isto hoxe pode nos parecer algo moi evidente e moi fácil de facer, pero pensade o que é a golpe de ano 89, a título moi ben, explicarlle a un xuiz, a un señor magistrado, a un fiscal, a un notario, que había que empezar a escribir en galego, e que os cidadáns tiñan dereito a solicitar os seus escritos en galego. Claro, isto había que explicarlo, pois non sei, poñemos un exemplo, pois un notario en Vilalba, que levaba toda a súa vida formándose, opositando, facendo as súas funcións sin que case ninguén lle pudese toser, nin dicir como tiñan que facer as cousas, e de repente aparece unha directriz da Xunta de Galicia recién creada dicindo que todo iso tiña que saber facer un galego tamén. Bueno, pois isto foi o primeiro labor en que se tuvo que enfrentar Regueiro Tenreiro dunha forma contundente. E pois tuvo que artellar moitísimas cousas desde o punto de vista sempre da armonía, da conxunción, de explicar as cousas como son. No ensino que se fixo? Bueno, en primeiro lugar, empezar a capacitar mestres e mestras para que pudesen dar clases de galego e clases en galego, porque non había ni xente titulada para poder facer isto. E pon en marcha eses cursos de lingua galega e literatura, que é por onde se empezou a explicar o idioma. Hai outro aspecto que pouco se explica tamén de Regueiro, porque normalmente estes outros que vou falar vamos sonar máis, pero Regueiro ten que enfrentarse daquela a outra, a algo que estaba nacendo e que hoxe nos parece que ben dado,
que eran as tecnoloxías. Pensade que na época de Regueiro empezan a informatizarse os servizos públicos, empeza a aparecer a informática, os ordenadores. Claro, en que lingua funcionaba todo isto? Está claro, primeiro en inglés e despois en castelán. Outra cousa que se atopa Regueiro, que moito poucas veces que se conta del, é que pon en marcha os equipos de investigación que levaron os primeiros traductores e os primeiros correctores de lingua galega. Non sei, ao mellor xa ni nos acordamos dos nomes, o famoso corrector galgo, que foi como se chamou primeiro, despois o corrector gallo, que se chamaron así. Isto é todo da época de Regueiro Tenreiro. Eu supoño que Regueiro coñecementos de tecnoloxía non tiña moitísimos naquela altura, pero eu soupo ver a chegada das tecnoloxías, e soupo ver a chegada de todas estas máquinas e darse conta de que o futuro da administración e o futuro da sociedade pasaba por aí, a pesar de que era un home xa nesta altura de certa idade que nunca dependera destas tecnoloxías e tamén na súa traxectoria política e intelectual e docente non iba a depender moito, pero ele soupo velo e soupo poñer en marcha o que podemos dicir que son os antecesores do que hoxe facemos traballando en inteligencia artificial, o proxecto NOS, o que chamamos os entornos de voz. Moi pronto, ou xa agora, temos tecnoloxía para poder falar cas máquinas, porque isto vai ser así, cando cheguemos á casa non lle dar unha chave para encender a luz, vamos dicir, encende a luz do salón, vai ser encender a luz, non imos darlle unha tecla á lavadora, vamos dicir á lavadora como queremos que lava a roupa, e o máis importante, a lavadora vai nos contestar, e vai nos dicir, mira, metiches demasiada roupa, ou esta roupa que metes é branca e non é de cor e vai che desteñir. Isto vai ser, isto é un futuro xa, non imos chegar a sentarnos nun coche e mirar onde imos ir, imos dicir ao coche, abre a porta e cando nos sentemos imos dicir onde queremos ir. E como comprenderedes, todos estes entornos de voz que xa están aquí, son tecnoloxías que faltan moi pouco para desenvolveras, nacen aí, nacen as primeiras aplicacións informáticas para que hoxe accedamos ao mundo do futuro que temos. Unha parte moi importante que é o Centro Ramón Piñeiro. Como xa sei que houve aquí que nos falou del, non vou ser demasiado incisivo, pero dicir que a creación do Centro Ramón Piñeiro foi un antes e un despois nos estudos lingüísticos de Galicia ao longo de moitísimos anos. Ese Centro Ramón Piñeiro que crea, evidentemente, co amparo do Manuel Fraga naquela altura xa presidente da Xunta, de Juan Piñeiro, conselleiro, e que Regueiro pon aquí moitísima parte do seu esforzo. Trátase de crear un instituto de investigación, un centro de investigación na vanguarda das tecnoloxías, pero que estudase dende a lírica medieval ata todas as variantes que teñen que ver con o noso léxico, que teñen que ver con a nosa terminoloxía. E a verdade é que foi un logro, e ainda hoxe podemos dicir que é un centro de investigación que está á altura das máis altas revistas de investigación internacional, tanto polas súas publicacións como polas súas investigacións, tanto nos certames como na súa acción diaria cos seus investigadores e investigadoras, cos profesores universitarios que están asociados a este centro, como nos bolseiros que se forman ali para logo ser prestixiosos profesionais no ámbito da lingua, de investigación da lingua e das tecnoloxías lingüísticas. Este é outro logo moi importante de Regueiro, que non me vou parar máis con ele porque quero falar de máis cousas e xa sei que houve xente, voces máis autorizadas que a miña para explicarvos isto aquí. Un logro que a lle pareceu moi importante, que puxo moitísima ilusión e seguramente máis tempo corrobora, que eu non sei se vos puxeron, foi o Mopega. Regueiro era un docente de vocación. O Mopega non ten directamente que ver coa Dirección Xeral de Política Lingüística, pero xa vos dixen que a Dirección Xeral de Política Lingüística pivotaba dentro da Consellería de Educación como algo moi importante. E chegado un momento, por unha razón de fondos, e eu creo que tamén porque viron que Regueiro, de todos os cargos directivos da Consellería, seguramente era o que máis sensibilidade tiña para isto, encárganlle poñendo a arrendar o Museo Pedagóxico de Galicia, o que ainda hoxe é o museo de referencia para explicar a historia do noso ensino e da nosa ciencia. Regueiro métese moi profundamente neste proxecto, e eu sei a ilusión con que falaba del, eu vino e acompañeino en algunha ocasión, eu daquela era moi novo, a algunha parroquia do meu entorno, cando aparecía algún obxeto, algunha escola antigua que era susceptible de ter para o museo, Regueiro desplazábase en persoa para poder velo e para poder identificar e clasificar ben e traelo para o museo. É algo importantísimo que tamén creo que Maite axudará a corroborar, porque eu sei que ele foi un proxecto que o entusiasmou de forma dos moitos que levou a cabo, que vos falarei eu de algúns e outros xa vos falaron aquí. Este é un proxecto capital de Regueiro, que hoxe pasamos por moitas veces por diante deste museo
hoxe xa xestionado directamente pola Consellería de Educación, e todos temos referencia de ir ali, de facer actos, son miles e miles de estudantes escolares que visitan todos os anos, pero moi pouca xente sabe que este proxecto arrancou no Regueiro Tenreiro, non? Outra parte tamén foi a apertura dos centros de estudos galegos no exterior. Supoño que xa vos falarían disto aquí. Regueiro tiña tamén outro eixe de traballo moi importante que era moi consciente, como experto de filosofía, psicoloxía, que a tiña moi estudada do povo galego, dentro da súa concepción sociopolítica da nosa sociedade, que entroncaba ca democracia cristiá, que tiña esa perspectiva dun povo que durante moito tempo lle foi negado os seus propios valores. Isto tiña moi claro. Herdaba tamén do piñeirismo, isto é o pensamento de Ramón Piñeiro tamén de forma moi clara. Entón, el que decía, temos un serio déficit de autoestima. Isto era algo que el tiña moi claro desde o principio. Decía, unha forma e temos tamén un déficit de proxección exterior da nosa cultura e da nosa lingua. Estes dous elementos, se os xuntamos, poden neutralizar un ao outro. De feito, que el pensaba, desde o momento que os galegos vexan que a nosa lingua e a nosa cultura é respetada fora, pasarán a facela respetable dentro. Non sei se me entende esta idea, non? É un pouco como esa... como se falásemos, por non sei, nunha secuencia da navalla de Auckland. Se solucionamos este problema aquí, ese propio movimento pendular vainos solucionar este outro problema dentro, non? Bueno, foi unha idea que moitas veces non foi ben entendida por parte mesmo dos seus colaboradores e moito máis de outra xente, pero de feito funcionou así. El fundou centros de estudos galegos en moitísimos lugares, que van desde San Petersburgo, Rusia, hasta a Cátedra de Castelao en Buenos Aires, Regueiro, sempre apoiado, isto hai que dicirlo tamén, que quen llevou esta idea moi clara foi don Manuel Fraga, que tamén tiña esta mesma visión, verdad? Hasta a Universidade de Boitata. Claro, en Australia. Hasta Australia chegou el cos estudos galegos. Que era que Regueiro de repente quería levar o galego a todo o mundo, que, bueno, sí, isto era unha idea, internacionalizar os estudos, pero el facía con outra intencionalidade, que era ese efecto especular que tiña que facer ese feito para que os galegos, cando souperan que en Australia, en Rusia, en Argentina, en Estados Unidos se interesaban por os estudos galegos, porque todo hai que decir, os estudos galegos son moi atractivos en todos estes lugares, os galegos aquí apreciarían moito máis a súa fala e a súa lingua. Ese era o fin último de Regueiro, por iso pensa así. E despois, xa por ir rematando, dicimos que o que nos queda dele é a figura dun intelectual inmenso, cunha proverbial metodoloxía sinxela, o sea, era unha persoa que todos sabedes vos como tiña unha humildade fora de toda medida, e que teño que agradecer pola xeración que medramos un pouco detrás del, que empezamos a traballar en lingua naquela altura. Eu recordo perfectamente cando coñecín, como moitos de vos sabedes, pertenece á provincia de Pontevedra, eu traballaba moito coa Delegación de Educación e de Política Lingüística de Pontevedra. Ali, el tiña un gran amigo de delegado que se chamaba Massimino Vicente III, consta de Massimino, seguramente, bueno, era unha persoa de moita confianza del, profe que se coñeceran, eu creo que no seminario. Bueno, coñecino nun acto en Redondela, era unha mañá fría. Entón, Massimino Vicente, que era, por decirlo de algún xeito, o meu xefe, non? Dime, mira, vouche presentar o meu xefe. Eu, claro, quedei pensando, hombre, se é o xefe do xefe, esta é unha persoa moi interesante, moi importante, non? E acordo perfectamente a Regueiro con aquela gorra que ele usaba, e cando me presentaron, o primeiro que fixo foi descubrirse, quitou a gorra. Algo que a mí xa me asombrou nunha mañá fría de Redondela, destas que estaba caíndo unha xeada. E puxosme a facer certas preguntas que eu notei naqueles 23, 24 anos que podía ter, e que se estaba interesando por mí, cando eu en realidad non era ninguén ao seu lado, el xa naquela era o director xeral de Política Lingüística, eu era un traballador destinado nun concello que colaboraba ca delegación provincial, pero pouco máis que iso, e ese interese polas xeracións máis novas, que el demostraba sendo daquela unha persona de idade, non era xa un rapaz novo que pudese, non, pero el preocupouse sempre por ir preparando as xeracións que vía que detrás deles tiñamos que vir, verdade? E ese agarimo. E por último, pois, bueno, o amigo, non? Eu puxen agora ao final aí dúas fotos que son feitas aquí en Lugo, da última vez que estivamos xuntos, os esbocordades, foi con ocasión
da inauguración da exposición de don Antonio Fraguas. Por lo tanto, podemos datalo. Foi o ano que se dedicou a Antón Fraguas o ano das letras galegas, verdade? Foi a última vez. De algún xeito, eu creo que tanto un como outro sabíamos que podía ser a última vez que nos viramos, non? Pairaba no vento ese sentimento. Eu sei que era unha persoa moi inteligente, moi cerebral, e que me tratou con un cariño especial. Por iso teño un gran recordo dese día, non? Porque a súa obra e a súa amizade quedará sempre con nós. Recordarei, por lo menos no meu foro interno, que me toca coñecer a moita xente do ámbito da lingua, do ámbito da área das humanidades, da área tamén da administración pública, das responsabilidades públicas. Eu creo que Regueiro de algún xeito foi esa confluencia. Eu non digo perfecta, porque perfecto neste mundo eu creo que hai moi poucas cousas, pero que sí que se chegou moito á perfección entre o que é un intelectual con vocación de servizo público que soupo facer frente ás responsabilidades que o seu destino lle puxo diante, que a súa ideoloxía lle puxo diante, que o seu momento histórico lle puxo diante, e soupo facelo cunha altura tremenda. Foi un cabaleiro, foi un pai intelectual para moitos de nós, foi un intelectual que nunca renunciou á altura da súa formación para intentar facer unha liorta política, ou dicir unha vulgaridade, ou unha insensatez, ou unha majadería destas que hoxe tanto se estilan na política de hoxe en día. Non, el sempre rebatiu dende o respeto, dende a riqueza léxica que ele posuía e que ele tiña, e dende a profunda formación intelectual que tiña, que lle daba, como diríamos hoxe, 1000 voltas a moitos dos que tiña diante, pero sin querer demostralo. O sea, ele sempre quería quedar a estar nesa altura das cousas que todos recordamos como unha persona sublime dentro do ámbito das áreas do coñecemento. Por iso me parece tan importante que fixerades todo isto, e por iso teño que agradecer tanto poder pechar estas xornadas aquí en Lugo, onde lle gustaría que estiveramos e que estamos. Abrímolas en Santiago, na Facultade de Filosofía, como non podía ser de outra maneira, pero pechamos en Lugo, porque outra cousa que ele nunca renunciou foi a Lugo. Iso era a segunda parte. Moitas veces unha das cousas que nos asombraba ele é que ia viñar a Santiago todo, bueno, a Santiago onde lle tocara estar, a Lugo todos os días, pero eu creo que non se quedaba en Santiago. Desde Santiago iba de onde lo mandaban. Desde Santiago iba onde, claro, iba, tiñas por recorrer toda Galicia. Nunca renunciou a Lugo, sempre ir a vir a Lugo, sempre Lugo. Este era o seu lugar de orixe, porque ele, que nunca renunciou aos seus principios, sabía que un principio fundamental tamén era ese panteísmo que ele tiña, esa identificación coa terra e co lugar onde é un lugar onde teñe que ter as raíces. O gañar as nosas raíces intelectuais nunca renuncien a estar sometidas ao coñecemento e a obra e a trayectoria de un home como foi Manuel Regueiro Terreiro, un sabio da nosa terra. Coido que non podemos ter un peche, unha clausura máis vehemente, sublime, fermosa e sobre todo xusta. As palabras de don Valentín fixeron unha xustiza, un autorretrato magnífico da actividade administrativa, política e intelectual xa podemos dicir, de Manolo, cunha claridade expositiva magnífica e sobre todo cunha paixón que a todos nos reborda. Bueno, Pública, moitas grazas por vir, por estar, por compartir. Nada máis que dar as grazas de novo á Secretaría Xeral da Lingua, á Facultade de Filosofía de Santiago, á Facultade de Formación do Profesorado de Lugo, ao catedrático profesor don Marcelino Agís, evidentemente tamén a Xulio Cid, e, como non, a memoria que Maite garda, esa memoria virtual, esa memoria espiritual, que cando te miramos recordamos a Manuel, a vosa hospitalidade, o voso agarimo, e que sempre había un sitio para todas e para todos nós. Confío en que este memorial poida facer xustiza a unha persoa boa e a unha familia magnífica. Así que nos emplazamos para o próximo memorial cando as institucións posibiliten este encontro entre amigos, para amigos e sempre mirando para o futuro. Así que moitas grazas, Maite, moitas grazas, Valentín, moitas grazas, Marcelino, e sobre todo
en público, creo que tamén Xulio debe ser recoñecido como promotor, inspirador e sempre unha persona que traballa a prol igual que Manuel Regueiro, a prol da unión, a prol do que falábamos a primeira hora de sumar, unir, nunca marxinar nin excluir. Así que moitas grazas, Xulio, tamén por inspirarnos nun pensamento a partir de Manolo. Quedan pechadas este memorial e convidados todos ao próximo memorial Manuel Regueiro de Reiro. Gracias. Muchas gracias. Muy bien. Yo quiero daros las gracias a todos por todo lo que habéis hecho. Muchas gracias a todos.